Boa tarde. Vamos tomando asiento para reanudar a sesión, por favor. Que lo lleva ella, sí. Despois. Corresponde neste intre entrar no grupo 2, isto é, o debate e a votación das emendas que modifican a cuantía global dos orzamentos ou transfiren créditos entre seccións. Presentaron emendas os grupos parlamentarios Socialista de Galicia e o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para defender as súas emendas e dispón de 15 minutos, ten en primer lugar a voceira do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, a señora Espinosa. Ten a palabra. Boa tarde, presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, señor Corgos. Señor conselleiro, cando os orzamentos públicos de Galicia se planifican mal, entendida a planificación como a falta de acerto na definición das políticas para Galicia, ten sin dúbida consecuencias negativas para o benestar da sociedade galega e para o conxunto dos galegos e das galegas. E acaban demostrando ser un instrumento ineficaz. Unhos orzamentos mal planificados, como explicarei máis adiante, só poden producir unha repartición de recursos errática e desconectada das realidades do país. Os e as socialistas o que queremos son unhos orzamentos que poñan os problemas reales dos galegos e das galegas no centro da acción política. Estamos ante unhas contas sin valentía, que carecen de moitos propósitos necesarios e de ambición para ofrecer un futuro mellor para Galicia. Sin embargo, nesas mismas contas, neses mesmos orzamentos, se ven perfectamente plasmados outros intereses, os que benefician a uns poucos. E os orzamentos para o ano 26 non incorporan unha política fiscal responsable e manteñen a débeda pública sin ter en conta a condonación da mesma que lle ofrece o Goberno de España. Unha condonación que cifrada nos levaría a falar de 615 millóns de euros. Ademais, a propia AIREF pon en dúbida o cumprimento da regla de gasto. Señor conselleiro, usted que utiliza moitas veces a AIREF, eu tamén o utilizo, pero hai que utilizala en todas as súas acepcións. E lle está dicindo que se vai a ver en cuestión o cumprimento da regla de gasto. Pero os orzamentos non incorporan reforzos nos servicios públicos esenciales, nin reflicten unha aposta decidida polas políticas sociais. Tampouco se traducen nunha millora na atención primaria, por moito, señor conselleiro, que se empeñe en repetir o contrario. E resultan insuficientes para potenciar o sistema de dependencia e para consolidar a gratuidade de educación en todas as súas etapas. Non observamos un impulso real á transformación produtiva que permita xerar emprego de calidade, nin apreciamos medidas o apoio ao emprendemento. Non podo entrar en todos os datos, voulle citar algún en concreto, pero, por exemplo, disminuyen as partidas de fomento á empregabilidade. Pero tampouco vemos aumento do investimento en I+D+I, todo o contrario, baixa o 10,39%. Esta I+D+I que podía estar orientada a proxectos estratéxicos e innovadores. Nin se albisca a recuperación da nosa riqueza marisqueira. A promoción do galego queda moi lonxe do que debería ser unha normalización lingüística efectiva. Da mesma forma que o que se dedica á cultura por moito do que deberíamos dedicar a un territorio como o noso. A estratexia integral de protección ao medio ambiente brilla pola súa ausencia. E o sabe perfectamente. E lle pregunto, onde está a defensa real das nosas zonas queimadas e arrasadas este verán?
Onde están, señor conselleiro, as medidas para garantir a cohesión territorial mediante instrumentos potentes, empezando por a cooperación local e a brecha de xénero? Recórdolle que a partir de hoxe as mulleres xa non cobran no que queda de ano. E preocúpanos os socialistas o primeiro problema que os galegos e as galegas sinalan en todas as enquisas, a vivenda, e en particular o acceso á vivenda protexida. Pero con todo isto, o que si atopamos nesa proposta de orzamentos son beneficios fiscais dirixidos a quen menos os necesitan. E a aposta socialista é moi diferente. Defendemos a igualdade territorial e de xénero e o reforzo de todos os servicios públicos. A vivenda, a sanidade, a dependencia constituyen os grandes retos que deben afrontar con seriedade e con políticas valentes, e a Xunta de Galicia non o fai. Estamos ante unhos orzamentos de Galicia por ano 26 que tanto os conselleiros como a xente do Partido Popular califican de históricos, afirmando mesmo que o límite de gasto non financiero acada unha cifra récord. Porén, o mérito que lles atribuyen de ser unhos orzamentos históricos desmóntanse con facilidade solo con observar o incremento que presentan con respecto ao IPC previsto para este ano. Ademais, non podemos esquecer que estes orzamentos elabóranse nun contexto onde a economía española crece por riba da media da eurozona, onde o mercado laboral de España sigue mellorando e onde as empresas españolas gañan peso nos mercados exteriores en competitividade e nun avance cara a transición verde e digital. E este contexto é o que Galicia debería beneficiarse e aproveitar. E, señor Corgos, non se confunda, nós queremos que Galicia mellore, non llevamos a decir o contrario nunca, pero tamén lle pido, señor Corgos, que non deturpe os datos, porque aquí saíron varios, e vou aportar os últimos que se conocen. O Produto Interior Bruto per cápita en Galicia, 28.644 euros. En España, 30.968 euros. Datos recentes desta mañán. O salario bruto sube en 2024 a súa maior cifra en Galicia, é certo, 2.229,7 euros ao mes, pero a brecha con España se agranda e iso é o que os socialistas non queremos que faga a Xunta de Galicia. Por este motivo, e diante das debilidades que detectamos, tanto cuantitativas como cualitativas, é polo que presentamos a enmenda. Trátase dunha emenda realista que pretende dar resposta aos problemas dos galegos e das galegas, problemas que o Partido Popular non foi quen de resolver nos 16 anos que leva ao frente do goberno. Porque o Partido Popular non afronta os problemas dos galegos e das galegas porque as súas prioridades ideolóxicas van por outro camiño e deixan fora as necesidades reais. Porque a súa ideoloxía sitúa sempre por diante outros intereses que non son os da maioría social. E nos últimos tempos, un goberno galego que está máis preocupado do que pasa en Madrid que de resolver os problemas de Galicia. Proba deso é que nesta legislatura o 80% das proposicións non de lei aprobadas polo Partido Popular en pleno deste Parlamento son exixencias ao goberno de Pedro Sánchez. E proba delo foi a intervención hoxe do señor Pazos, que dedicou todo o tempo a falar do goberno de España e nada dos orzamentos de Galicia. Iso é o que lle importa os orzamentos de Galicia ao Partido Popular. Pero, señor Corgos, volvo á enmenda.
E queremos que vexa na nosa emenda unha oportunidade para corrixir o rumbo, para contribuir de maneira efectiva a resolver algúns dos problemas que afectan a Galicia, para situarnos dunha vez por todas nunha senda que nos permita, a partir de aí, ano tras ano, abordar a solución de cada un dos retos que se enfrenta a nosa comunidade. E vou desgranar algún deles. O pasado mes de agosto, Galicia sufriu unha das peores vagas de incendios forestales da súa historia. A devastación ambiental, social e económica que deixou a gran parte do territorio, especialmente na provincia de Ourense, reclama actuacións inmediatas e contundentes que non se recollen neste orzamento. Necesitamos un plan con mundo rural vivo, que é o gran ausente do Goberno da Xunta, do Goberno do Partido Popular durante os últimos 16 anos. E isto pasa por proporcionar ao mundo rural os recursos que necesite para o seu normal desenvolvemento e asegurar a supervivencia de todos os nosos povos, da súa xente e da contorna natural onde se asentan. As zonas rurales non deben convertirse en museos para asegurar a súa conservación. Necesitan estar cheas de vida e isto requiere un mundo rural con desenvolvemento sostible. Porque a Xunta debería recoñecer que deixou atrás a determinados territorios rurais e que vai sendo hora de cambiar as cousas, de terminar con estas disparidades. E resulta imprescindible poñer en marcha un plan extraordinario de recuperación e prevención das zonas afectadas. Os incendios deste verán poñen de manifesto o fracaso dun sistema de planificación que afecta tanto ao modelo forestal como ao agropecuario de Galicia. É prioritario que estes orzamentos recollan accións na prevención e loita contra os incendios forestales e debemos contar con brigadas con corpo único, profesional e público, e así o propomos. Pero non debemos esquecer un plan eficaz de xestión dos pastos e da biomasa e, sobre todo, unha aposta decidida por un cambio de modelo que abarque a todos os sectores productivos, pero tenda en conta a base dos agrogandeiros e forestales. A converxencia e interrelación do urbano e do rural debería ser unha prioridade neste orzamento e non o é. E debería ser para calquer sociedade moderna e desenvolvida que se prece. Nestes orzamentos non se recolle unha política rural multidisciplinar, integrada e centrada no territorio. Territorios rurales onde moitas veces tamén se aprecia mellor o abandono dos sistemas dos servicios públicos. Aínda que a veces dá igual que estemos na contorna rural que na contorna urbana, porque o Goberno de Rueda deixa a cola do Estado os investimentos en servicios públicos no ano 24, según recolle tamén, señor conselleiro, a AIREF. Pero dada esta tendencia que levamos, se eses resultados se mediran a data de hoxe, estou convencida de que seguirían sendo os mesmos. Pois ben, como decía, a AIREF só nos di que só os gobernos de Andalucía e Madrid teñen menos fondos para manteñimento dos servicios públicos fundamentales. Esa é a triste realidade. E se falamos de sanidade, expresamos tamén o noso rexeitamento aos orzamentos da Xunta. Arrastramos desde anos unha infraestimación de gastos en personal e farmacia que o Consello de Contas pon de manifesto e que este orzamento non corrixe. Ademais de non dar resposta adecuada á atención primaria, ás listas de espera desmesuradas en atención hospitalaria, incluindo a gran demanda en saúde mental, e que comprometen a accesibilidade asistencial que merecen todas e todos os cidadáns. A nosa emenda recolle tanto infraestruturas sanitarias de atención primaria como equipamento de atención hospitalaria, así como un plan de recursos humanos na atención primaria e novas dotacións para asistencia hospitalaria. Por certo, o plan de recursos humanos que nos propomos para a atención primaria e que presentamos na emenda quizá lle dé resposta ao dilema que a Consellería de Sanidade ten aberto cos profesionales da atención primaria.
Pero non esquecemos tampouco a saúde pública nin a investigación sanitaria imprescindible para seguir avanzando. E non fai falta lembrar que o aforro en sanidade non funciona e agora estamos vivindo as políticas de recorte do Partido Popular durante tantos anos. E para non seguir falando da IREF, queremos amosar a nosa coincidencia co que di o Colexio de Traballo Social de Galicia cando afirma que os incrementos nestes orzamentos en política social son subidas retóricas que non se traducen en melloras reales nin estruturales dos nosos servicios sociais públicos. E nós queremos engadir a isto que di o Colexio de Traballo Social que tampouco intentan equilibrar as diferencias territoriales nin atender as demandas da poboación máis envellecida, pero tampouco apreciamos unha política orzamentaria que garanta os direitos da infancia das persoas con discapacidade ou exclusión social. E nos queda por entrar no primeiro problema que trasladan todos os galegos e as galegas, que é o problema da vivenda. E a vivenda é unha das mostras máis claras de falta de ambición e compromiso real da Xunta de Galicia. Se fixéramos unha valoración política dos últimos 16 anos en materia de vivenda da Xunta de Galicia, atoparíamos con unha tendencia ao conxunto baleiro. Por iso, inda que estes orzamentos a contemplan, siguen sin recoller as necesidades reales, sobre todo para os máis novos e para os que teñen menos recursos, que se atopan cada vez con máis dificultades para acceder a unha vivenda digna. E isto sucede porque unha vivenda non se compra nunha tenda, se necesita tempo para construíla. E ustedes non fixeron planificación e agora pagamos as consecuencias deso. Pero quizás o Partido Popular pense que a vivenda é un luxo e que é un privilexio, cando é un direito e debemos considerala como quinto pilar do benestar. Remato, Presidenta, e delle resposta, por favor, a eses 22.000 galegos e galegas que están como demandantes de vivenda protexida, os máis de 12.000 mozos que queren acceder ao bono de alquiler. Nós lle presentamos tamén emendas, entre elas a do Banco Público de Alugueiro. Me quedan moitas políticas por tocar que intentarei no turno de réplica, pero non quero rematar sin señalar que os sear socialistas sempre seguiremos defendendo políticas sociales e a quen nos máis a necesitan. Frente a vostedes, a Xunta, o Partido Popular, que incrementa beneficios fiscales sin criterio de xusticia social nin equidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señora Presas. Grazas, Presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Ben, se hai algún consenso a estas alturas da tarde, supoño que é o da importancia do orzamento. Eu non sei, señor Corgo, se vostede, que é un home máis de números que de letras, a diferenza de min, reparou algunha vez na palabra orzar, na súa orixen, de onde ven e como chegou o significado que hoxe lle damos nos parlamentos, non? Parece ser que a teoría máis sólida sobre isto é que viría do latín vulgar ortiare, que significa levantar, a través precisamente do italiano orzare, que nos traería un termo náutico que hai en todas as linguas románicas, tamén na nosa, que ten o sentido de orientar un barco cara ao vento, non? Segundo o etimólogo Nascentes, o salto de uso da mar a economía pois viría do seu significado de calcular polo alto, non? De calcular polo alto no mar a facelo coas contas públicas nun salto semántico sinxelo. Pois collendo prestada a imaxe, non? Imaginando pois que o orzamento do goberno fora un gran barco, nos preguntámonos se ese gran barco que tería o cometido de levar Galiza ao porto, pois ten os instrumentos, as ferramentas, os víveres suficientes no seu contido, non? E se o capitán ou os capitáns
políticas neste caso están acertando e guiando o timón como merece, non? E hoxe pola mañá, pois creo que xa desgranamos os argumentos de por que pensamos que non é así, que estes orzamentos non serven para levar o noso país a bo porto nin coa velocidade necesaria. Nos pensamos que quen leva o barco non está acertando e que non quere ademais ver que cousas van quedando atrás no camiño, que cousas van caendo pola borda. Porque Galiza, o certo é que por moito que intenten poñerlles tiritas, vive unha situación de absoluto colapso nos servizos públicos, que cada día é máis evidente, e cada día máis evidente tamén que, pese aos cambios que está vendo o mundo, o goberno galego non conseguiu, non quixo transformar a economía nin aproveitar ese período de fondos extraordinarios para o facer. Polo tanto, nos concluímos unha vez máis que estes orzamentos son un orzamento dun goberno estancado que presenta propostas repetitivas, fracasadas e un colectáneo de anuncios repetidos que non teñen en conta as necesidades de Galiza. Hoxe demos argumentos varios, sinalamos desde a crise dos incendios da que parece que non se aprendeu a outros ámbitos como as necesidades de transformación tecnolóxica dos sectores productivos ou as derivadas da crise climática. E, polo tanto, fronte a esa lectura negativa que facemos dos orzamentos, pois presentamos hoxe unha alternativa para que mobilizamos máis de 2.241 millóns de euros a través de máis de 60 propostas concretas de alternativa política en distintos ámbitos. Propostas que consideramos que están ausentes ou insuficientes no orzamento que presentou hoxe o Goberno do Partido Popular e que suporían un cambio de rumbo para así levar efectivamente Galiza a bo porto e a velocidade que require este contexto, para levar o noso país cara a un futuro de cohesión social, cara a un desenvolvemento que estea baseado realmente na innovación e no valor engadido e cara a resposta á crise climática e ampliación de dereitos. Polo tanto, con esta emenda, que como sempre dicimos ten moitas limitacións polo formato do debate, pola técnica do debate, tamén polos prazos e demais, pois aínda así, con esas limitacións, as que se suman pois as limitacións dun marco político que limita o exercicio do noso autogoberno, demostramos que aínda así, con todos eses límites, con todas esas balizas, pois sería posible presentar unha alternativa, sería posible facer máis e mellor facendo as cousas de forma diferente. Por iso facemos unha proposta alternativa de orzamentos na que mobilizamos máis recursos. E a pregunta é por qué? Por qué? Pois precisamente porque compre máis e porque, como avanzábamos na sesión da mañá, un orzamento recortado non vai dar resposta ás necesidades do presente. Polo tanto, a nosa aposta por un orzamento alternativo é tamén unha aposta por un orzamento crecente, por incorporar máis recursos económicos. Reorganizamos así o orzamento a través de dous mecanismos. Por unha banda, reordenamos as prioridades de gasto, por exemplo, reorientamos recursos que ian á privada con convenios a dedo ou con partidas dirixidas ou gastos en publicidade para pasar a financiar medidas necesarias como un programa gratuito de libros de texto, unha medida que o Partido Popular eliminou hai 17 anos e que agora quere compensar con un parche. Nos insistimos, non é suficiente a medida que arbitran como compensación fiscal, senón que é necesario a garantir realmente, e facelo por lei, a gratuidade dos libros de texto. Por outra banda, impulsamos unha serie de reformas fiscais baseadas na xustiza social. Nestes días vimos, para a sorpresa de ninguén, na televisión pública ou TelePP, eses titulares grandilocuentes que sempre sacan en época de orzamentos. Trouxen un aquí. O BNG pide aumentar impostos en Galicia. Faltou poñer un subtítulo de coidado que ven o lobo. Ben, esquecen dicir a segunda parte, non? Porque isto non é cuestionable, senón a cuestión é que non nos din para que e a quen queremos aumentar os impostos desde o Bloque Nacionalista Galego. É ben sinxelo, que pague máis que máis ten para que así se poidan garantir dereitos públicos, servizos públicos e dereitos sociais na nosa economía e no noso orzamento, porque co orzamento do Partido Popular, co modelo do Partido Popular, volvo a dicir que hai grandes rebaixas aos 8.000 galegos máis ricos. Volvo poñer o exemplo, os 8.000 galegos máis ricos aforraron 6.000 euros nun ano, mentres as rentas máis baixas aforraron 50. Quen cobra por debaixo dun SMI aforrou 50, quen ten un gran salario aforrou moito máis. E miren, facendo un cálculo rápido, só que as 8.345 persoas as que o Partido Popular lles rebaixou case 6.000 euros nun ano, só que tiveran pagado un terzo, 2.000 euros, multiplicando, teríamos unha recadación de 17 millóns de euros
euros máis. É dicir, teríamos detraído 17 millóns de euros menos das nosas contas públicas e iso permitiría sufragar gasto social, iso permitiría facer apostas como as que facemos no noso orzamento. Por exemplo, con esa contía poderíamos ampliar os comedores infantís, poderíamos impulsar a ampliación da carteira sanitaria para incluir máis cobertura bucodental ou poderíamos, por exemplo, facer un plan concreto contra a pobreza infantil e de inclusión social dos colectivos máis vulnerables, como son as familias monoparentais ou as persoas inmigrantes. Pola contra, o Partido Popular prefire seguir asentado un ano máis no discurso da dereita, no discurso que cada vez se ve máis tamén no ámbito do Estado de crítica absoluta aos impostos e baleirado absoluto da política impositiva. Nos pensamos con sinceridade, señor Corgos, que o Partido Popular e a Galiza vaille mal canto máis abracen esas teses do ámbito estatal do Partido Popular, igual que cando abrazan as súas teses ante o reparto das persoas e da axuda ao colectivo inmigrante. Lamentamos que invistan máis copy-paste nese discurso estatal e máis enerxías en cuestións como recorrer ao Tribunal Supremo a acollida desas persoas migrantes no lugar de pensar en facer propostas en positivo como o plan que compromete o Bloque Nacionalista Galego nesta alternativa orzamentaria. Unha alternativa, insisto, que pasa por unha política fiscal que sexa xusta. Para iso, incorporamos medidas para dotar de progresividade o IRPF ou os impostos de patrimonio e de sucesións e doazóns e desenvolvemos tamén tributos propios, porque iso é desenvolver o autogoberno e tamén o propio informe do Consello de Contas sobre o sistema de financiamento alertaba como o desempeño fiscal se exerce pouco. Desenvolvemos tributos propios, insisto, para crear tamén un modelo económico e social máis xusto para agravar grandes superficies comerciais, vivendas baleiras, danos medioambientais ou reformar, por exemplo, o canon eólico, aínda que non sexa o noso modelo para que, en canto estea vixente, sexa máis útil. Desta maneira, incrementamos en 342 millóns de euros a nosa capacidade de gasto e así podemos ter máis oportunidades de crear propostas que axuden a vida dos galegos e galegas, porque a verdade, se poñemos en perspectiva, se vemos, por exemplo, entre 2018 e 2025, que a Xunta de Galiza deixou de recaudar máis de 3.000 millóns de euros, só facendo un cálculo de que a metade, cando menos pudera revisarse, iso tería compensado o recorte de máis de 1.600 millóns de euros acumulado que hai en atención primaria desde que vostedes gobernan. Polo tanto, insistimos, sí, hai que revisar a política fiscal, sí, hai que subir os impostos a quen máis ten para poder así axudar a quen menos ten. E con isto propoñemos, precisamente, ter máis recursos para rescatar uns servizos públicos que insistimos que están absolutamente colapsados. Desta maneira, en sanidade, por exemplo, propoñemos abordar, entre outras, a crise da atención primaria, que é incuestionable a estas alturas, con un novo modelo que incorpore máis categorías profesionais e tamén un plan de recursos humanos de mellora das condicións económicas e laborais. Propoñemos 250 millóns de euros para este ámbito e tamén apostamos de forma decidida pola saúde mental. Volvo a dicir, lamentablemente, nesta cuestión, o estilo Rueda está sendo o estilo Pinocho. Seguimos preguntándonos e non se nos respondeu hoxe onde están eses 14 psicólogos e psicólogas que ia contratar o señor Rueda antes de prometernos neste Parlamento contratar a 21. Onde están? Supoño que está no mesmo sitio que os cribados de cancro de mama para mulleres maiores de 45 anos, que tamén prometeu hai 2 anos e segue nos titulares ficticios do Partido Popular, pero non nos Sergas. Por lo tanto, nós o que propoñemos é que tomen en serio esta cuestión a través da contratación de 100 psicólogos e psicólogas dun verdadeiro plan de saúde mental e tamén de estender esas unidades de hospitalización infanto-xuvenil a todas as áreas sanitarias. Tamén incorporamos medidas necesarias como 130 millóns de euros para abordar o problema coas listas de agarda. Listas de agarda que, insisto, seguen sen recuperarse que era os niveis prepandemia, máis alá de outros debates sobre a transparencia desas listas. É evidente que hai unha crise no sector sanitario cada vez menos accesible e con cada vez máis desigualdade territorial. Polo tanto, insistimos en que hai que reconsiderar as medidas que incorporan, como tamén hai que facer nun dos ámbitos máis débiles, o da política social, unha política social que cae a cachos cada día con escándalo tras escándalo,
unha Consellería de Política Social, quero recordar que ten menos recursos do que a Xunta vai dedicar para o pagamento da débeda. Neste ámbito, insistimos en propostas clave como ese Plan Galiza Coida para impedir que volvamos ter esas imaxes da vergoña como nas residencias de Amoeiro ou de Xinzo. Temos que aprender dunha vez por todas a lección da pandemia e cambiar o modelo, igual que hai que cambiar o modelo de servizo de axuda ao fogar. Volvemos a insistir, 15 millóns de euros para poder incrementar xa nos próximos 2 anos a contía a 20 euros hora e acabar co afogamento dos concellos e dun servizo que é fundamental e que só coa metade do que lle rebaixan vostedes en patrimonio as rendas máis altas podería financiarse. Tamén, fronte a un goberno do Partido Popular que escoitaremos nos próximos días antes do 25 de novembro falar de poñer moitos lazos morados, hai que dicir que o programa 313D de violencia machista neste orzamento baixa, aplican un recorte, polo tanto, a nosa postura política evidentemente é a contraria. Non hai que recortar este programa, senón que hai que ampliálo e insistimos, un de cada 100 euros que sexa para o problema máis importante da vida das mulleres, que é o dereito a vivir libres e vivas. Pedimos 140 millóns de euros para isto e tamén un plan extraordinario de 15 millóns de euros que nos permita rescatar eses servizos públicos que a Xunta privatiza, os centros de crise 24 horas e eses futuros CIM móviles que queren privatizar tamén. Da mesma maneira, no ámbito do ensino, tamén incrementamos o orzamento en 137 millóns de euros para abordar os problemas fundamentais que está tendo un sector importantísimo na vida dos galegos e galegas, para poñer solucións a un sector que está poñendo demandas en riba da mesa que son xustas e necesarias. Desta maneira, fronte a un Partido Popular que favoreceu a privatización do sistema universitario, quero recordar que esta mesma semana víamos como a Universidade Privada de Abanca lanzaba a 9ª titulación, 9ª de enfermaría neste país, cando sobre a teoría da lei non pode haber duplicidades, e avanzaba o anuncio de biomedicina. Fronte a isto, a nosa aposta é blindar con 50 millóns de euros máis o ensino público universitario, porque cando hai que escoller entre a banca ou a Universidade Galega, o BNG ten claro de que lado está, sempre do lado do ensino público. Da mesma maneira, fronte a un Partido Popular que pretende atender unhas necesidades educativas especiais que se triplicaron nos últimos 10 anos co mesmo profesorado, nos insistimos nun plan con 10 millóns de euros para abordar estas necesidades educativas e outro plan de 10 millóns de euros para restituir dereitos no colectivo do profesorado e para ampliar este profesorado e poder atender cunhas ratios máis baixas. Outro ámbito no que tamén queremos insistir e que é fundamental para a vida dos galegos e galegas é o da vivenda. É necesario un cambio de rumbo, non ten pés nin cabeza a política de vivenda da Xunta, non hai planificación, non hai execución e non hai credibilidade das propostas do Partido Popular. Fronte a iso, presentamos unha batería de medidas ambiciosas como un programa intensivo de compra de vivenda para mobilizar realmente vivenda baleira. Son as cidades, hai máis de 90.000 inmobles baleiros e, polo tanto, aí poden actuar, e tamén para un novo modelo de vivenda protexida que sexa realmente vivenda protexida e digna, non ese modelo que pretenden vostedes de minipisos e baixos comerciais. E tamén, como avanzábamos hoxe a mañá, insistimos en que hai que impulsar o plan da Cinza Vida con 50 millóns de euros, non só para paliar as consecuencias dos lumes, sino tamén para cambiar o modelo e apostar por un rural vivo no que tamén incorporamos medidas de remuda xeracional e dinamización do sector gandeiro e agroecolóxico. Da mesma maneira, tamén no ámbito do mar, apostamos pola investigación e a remuda xeracional e incluímos propostas para prepararnos ante o cambio climático como o Fondo Clima e Natureza e a Estrategia Galega da Auga. Incorporamos ausencias enormes que hai no seu orzamento, como un plan verdadeiro para ter unha estrategia galega contra a sinistralidade laboral ou propostas para o ámbito da lingua que vostedes desatenden sen compromisos concretos. E, finalmente, incorporamos tamén un paquete de emendas de máis de 570 millóns de euros que teñen un obxectivo moi claro: cambiar o modelo económico e poñer Galiza a producir baseándonos na innovación e na ciencia. Pacto Galego da Ciencia con 250 millóns de euros, empresa pública de enerxía, ou crear un fondo soberano da Galiza innovadora para mobilizar 1.200 millóns de euros ata o ano 2032 son algunhas das nosas propostas. En resumidas contas, detallei algunhas das máis relevantes, pero incorporamos un paquete de medidas para demostrar que hai alternativa, que hai outro proxecto de país con máis de 60 propostas que busca que rectifiquen vostedes cuestións nas que non acertan, emendas nas que poderá dar argumentos aquí
aquí para rexeitar a globalidade, pero que teñen por diante un mes e pico para poder transaccionar algunha delas. Polo tanto, instamos unha vez máis, señor Corgos, a que deixen de mirar o seu embigo e a que leven a Galiza a bo porto, escoitando para iso o que teñen que dicir tamén os galegos e galegas que non son do Partido Popular, escoitando tamén as propostas que incorpora o BNG, que, insisto, a maioría non son propostas do BNG, sino propostas de colectivos, propostas da sociedade galega para atender urxencias que vostedes están ignorando. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor conselleiro de Facenda e Administración Pública, o señor Corgos. Grazas, señora presidenta. Señorías, moi boa tarde. Continuamos co discurso, coas emendas transversais. Un par de cuestións por alusións. Non entendí moi ben o dos 615 millóns de euros, señora Espinosa. Espero que na súa próxima intervención explique de onde saen 600 millóns de euros, porque senón se está cargando o debate orzamentario. Se a calquera lle deixan pintar 600 millóns de euros en coste de oportunidade de subir impostos para soportar novas políticas de gasto, pois así se sai gratis propoñer máis gastos. Seguro que a señora Presa, se desixáramos pintar 600 millóns de euros no estado de ingresos, tamén os aproveitaba para atender a novas necesidades. Eu mesmo tamén o faría. Habería que justificalo. En segundo lugar, di que a AIREF pone en cuestión a regra de gasto, pero mire, a AIREF pone en cuestión a regra de gasto, non, a AIREF o que di é que imos ao límite e que existe risco de que non a cumpramos, evidentemente, porque imos ao límite e tentamos aproveitar todos os recursos ata o límite, pero mire, hoxe mesmo a súa ministra autorizou o plan económico financeiro da Comunidade Autónoma de Galicia coa regra de gasto, indicando que sí que ve factible a propia ministra, que supoño que daralle máis credibilidade ao Ministerio de Facenda que a AIREF, que fai estimacións sobre o noso plan de axuste da Comunidade Autónoma. Por tanto, a ministra Montero sí que dá validez ao cumprimento da regra de gasto por parte da Comunidade Autónoma de Galicia. Di que o investimento en I+D+I baixa. O investimento en I+D+I nestes orzamentos sube as partidas de I+D+I un 9%. Tamén no Castinxe, a defensa real das zonas queimadas, duplicamos o orzamento dedicado á prevención e a contrarrestar os efectos dos lumes deste verán. Por tanto, non son exactas as súas afirmacións. E, por último, outra afirmación que tamén me gustaría contrastar é cando di que nos orzamentamos por debaixo das necesidades dos Sergas como se fuera cousa propia. Isto é unha IVA estrutural que ven do carácter ampliable do gasto sanitario. Estamos dispostos a seguirlo mantendo así, pero que vostedes, cando facían o orzamento, o Consello de Contas tamén lles dicía o mesmo. Entón non sei que ven aquí a lernos a cartilla cando din que tiñan un problema estrutural coa elaboración do orzamento dos Sergas, por exemplo, nos orzamentos do ano 2009. Afrontamos este debate logo de que esta mañá tivéramos ocasión de confrontar os modelos de política económica dos diferentes grupos e, como é lógico, quedaron reflectidas as diferencias de modelo. Agora tentaría explicarlles as razóns que nos levan a rexeitar as emendas transversais dos grupos da oposición. E unha vez analizadas con detalle, o Goberno galego considera que non é posible aceitalas por varias razóns que sinalarei de seguido. O principal motivo é que o Goberno galego está en contra de subirlles os impostos á cidadanía, mentres que os grupos do BNG e do PSDG coinciden un ano máis en aumentarlle os impostos a todos os galegas e galegas. Iso sí, novamente, de xeito distinto. Señores da oposición, a nosa posición en política fiscal é justamente a contraria. Optamos por baixar os impostos o que poidamos en cada momento, e sempre que sexa compatible orzamento tras orzamento co reforzo dos servizos públicos. Por iso, para o ano 26, ademais de voltar a investir máis que nunca en sanidade, educación e en políticas sociais, voltamos a investir máis que nunca en sanidade, educación e políticas sociais, incluímos novas rebaixas selectivas de impostos, ademais de consolidar as que xa están en vigor.
Outra razón que nos levaría a rexeitar as súas emendas é tamén outra práctica recorrente, pois en moitas ocasións retiran partidas finalistas destinadas para algo concreto e que non se poden empregar nos destinos que propoñen. E, ademais, chegan en ocasións a diminuir ou mesmo eliminar programas ou partidas precisas para que funcione a Administración autonómica e para que presten os servizos públicos. Por non falar de cando retiran algunha partida que non está consignada nos orzamentos presentados para o 26. Vesámoslo polo miúdo. No que atinxe a proposta dos socialistas de Galicia, o primeiro é máis sorprendente, como dicía, é como pretenden incrementar os ingresos en máis de 600 millóns de euros, porque non queda nada claro. Parece, supostamente, polas declaracións do señor Besteiro esta mañá, que serían ingresos para a suposta e mal chamada quita da débeda. Señorías do PSDG, estas dúbidas derivan de que fan unha técnica de emendas francamente moi pouco transparente e que non contribúe nada ao debate. Se realmente pensan que imos ter ingresos pola condonación da débeda, o que deberían enclaresar é por que poñen para o vindeiro ano 615 millóns de euros, como nos chegarían e para que os poderíamos empregar. Porque saben perfectamente que nin esa sería a contía, nin calquera recurso por esa vía se podería adicar a incrementar gasto, tal e como se recolle no propio texto do Ministerio de Facenda. Sexamos serios, imos facer memoria. Lembran cando o ano pasado, neste mesmo trámite, propoñían subir os ingresos con 115 millóns de euros a través desta mesma suposta condonación da débeda? O ano pasado, 115 millóns de euros, está nos 600, como esta inflación. Pois temos que dicir iso mesmo, deputados e deputadas do PSDG. Que tivese pasado se estivésemos feito caso? Que hoxe teríamos un burato de 115 millóns de euros nos orzamentos deste ano e agora pretenden multiplicalo por 6 para o vindeiro exercicio. Afortunadamente non lles fixemos caso e hoxe temos un orzamento real non pintado con ingresos que non se pode recibir e que estamos a executar con normalidade. Insisto, queren ter un debate serio? Pois, tal como están as cousas, o realista sabe prever que esta suposta e mal chamada condonación da débeda non se vai a aprobar. Pero aínda no hipotético caso de que os socios do Goberno mudasen de postura, nin serían 615 millóns de euros os ingresos de Galicia, nin nos permitiría unha maior capacidade de gasto, e que nin siquiera reduciría a débeda dos galegos. Non aumentarían 600 millóns de euros en total, a razón de máis de 220 millóns de euros por cada galego e galega. De verdade que a estas alturas os socialistas galegos queren seguir con este engano? Reitérolles que unha suposta condonación é unha operación financeira que afecta exclusivamente ao capítulo 9, un capítulo financeiro de pasivos financeiros. Por tanto, deberían saber que non aumenta a capacidade de gasto noutros capítulos do orzamento. Pídoles un pouco de rigor e que non defendan o indefendible, con tal de poñerse unha vez máis do lado do señor Sánchez e en contra dos intereses de Galicia. Espero que esta vez fose claro o abondo. E quero deixar claro tamén que o rexeitamento do Goberno galego a pretensión dos socialistas de subirles os impostos aos cidadáns é nada máis e nada menos 276,5 millóns de euros. Este non é o noso modelo e non queremos convertir a Galicia nun inferno fiscal como que leva implantado o Goberno central, o último exemplo co intento da suba indiscriminada de cotas para autónomos. O dicen esta mañá. Dende o ano 2019, segundo datos da OCDE, España sube a súa presión fiscal 3 puntos máis que a media da OCDE. É o cuarto país que máis incrementa a súa presión fiscal. Señores do PSDG, as súas emendas suben en 246 millóns de euros, impostos que xa existen, e 30,5 millóns de euros máis en novas figuras tributarias que, ademais, xa foron recitadas en anos anteriores. Reitero, a nosa política fiscal é ben diferente. Temos un modelo fiscal consolidado, propio e previsible, baseado en rebaixas de impostos coa intensidade que permite cada momento e cada conxuntura económica, e, sobre todo, en tentar non subilos. Nós non queremos subir impostos, queremos baixalos porque pensamos que xa pagamos impostos suficientes. Por iso consolidamos todas as rebaixas de impostos en vigor, que só dende o ano 20 aforraron aos galegos e galegas, como dicen hoxe pola mañá, 1.600 millóns de euros, e en especial aos galegos e galegas de rendas medias e baixas.
E incluímos para o vindeiro exercicio novas rebaixas tributarias cun novo colectivo prioritario que como son as familias monoparentais. Dende o vindeiro ano, as familias monoparentais terán na compra de vivenda unha reducción do imposto de transmisións patrimoniais ata o 3% que pode chegar ata a súa eliminación completa en zonas pouco poboadas. Incrementaremos o límite de prezo da vivenda de 200.000 a 240.000 euros máis 30.000 por membro da unidade familiar para poder beneficiarse dos tipos reducidos do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados. Consideramos razoable este límite debido á suba dos prezos da vivenda e tamén o equiparamos para as vítimas de violencia de xénero. Incentivamos o uso do contrato vitalicio, unha figura exclusiva do dereito civil galego, como tamén expliquei esta mañá, rebaixando a súa tributación para aqueles que cedan un ben á persoa que os coide. Neste caso, as vantaxes fiscais son reducir a metade do 8,4% o tipo de impostos sobre transmisións patrimoniais pola cesión do ben inmoble. No imposto de doazóns tributarán como se fosen parentes cercanos cunha rebaixa de máis do 50% e eliminamos a tributación da garantía de reintegro no imposto de actos xurídicos documentados. Aprobamos unha deducción fiscal pola compra de libros e material escolar, deducción do 15% na cota autonómica do IRPF deste ano ata 105 euros por neno ou nena escolarizados para rendas familiares de ata 30.000 euros per cápita. E o facemos con carácter retroactivo para que os gastos deste curso xa se poidan deducir da declaración do IRPF de 2025 a presentar a vindeira primavera. Eliminamos a tributación das axudas a enfermos de ELA, deducindo da cota autonómica tamén o 100% de os ata 12.000 euros anuais de axuda que queden exentos de impostos. E tamén suprimimos a tributación de compensación que o Goberno central recoñeceu no ano 23 os afectados pola talidomía e que polo seu deseño ineficiente algúns teñen que chegar ata un 40% da axuda vía IRPF. Finalmente, eliminamos os impostos aos afectados polos incendios para compensar que non o teña feito o Goberno central. Deducción do 100% da tributación no tramo autonómico do IRPF polas axudas autonómicas. Deducción do 100% da base do imposto de sucesións e doazóns polas doazóns recibidas para reparar ou repor bens danados. Deducción do 100% en transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados polas operacións para sustituir bens danados. E exención nas tasas da Xunta de Galicia por servizos ou actuacións derivados de incendios. Por certo, sabe que lle pedimos á ministra que tomara estas medidas tamén cos tributos estatais e esta mesma mañana confirmounos no Consello de Política Fiscal e Financeira que se nega a tomar algunha medida compensatoria neste eido. Así é como se apoia a xente afectada pola vaga de lumes deste verán. Analicemos unha a unha as medidas de subidas de impostos que propón o PSDG. Propoñen que os galegos paguen 22,55 millóns de euros máis que o ano pasado en IRPF, 1 millón de euros máis que o que pedían en anos anteriores. Pois reiterolle o xa dito tamén en anos anteriores, non estamos de acordo. Tampouco sabemos como queren conseguir estes ingresos, se estamos a falar de suba de tarifas, a que partes do tramo da tarefa están a afectar ou con a eliminación de deduccións, e tamén que deduccións son as que queren quitar do imposto sobre a renda das persoas físicas, pero sen esta información xa lle digo que non estamos de acordo con esta medida. Nos no IRPF aprobamos 4 rebaixas do tramo autonómico do ano 14, para que Galicia estea entre as comunidades autónomas con mellor tratamento para rendas medias e baixas. Grazas a estas medidas de media, un contribuinte galego pagou esta campaña polo IRPF casi 500 euros menos que no ano 2019. Ademais, hai 2 anos aprobamos que as familias con 2 fillos se deducisen 250 euros de cota como se foran familias numerosas, vantaxe que antes só tiñan estas familias numerosas de categoría xeral. Fomos a primeira comunidade autónoma en aprobar unha medida deste tipo que beneficia a 187.000 familias. E de forma paralela, duplicamos esta cantidade para as familias numerosas que pasan a deducirse 500 euros por 3 fillos e 250 euros por cada fillo a maiores. Isto contrasta claramente co que fai o Goberno central ao que parece que o PSDG quere trasladar a Galicia, porque cada familia paga 540 euros máis por a non deflactación do IRPF por parte do Goberno, como acaba de acreditar a pasada semana o REA. Ademais, aínda que aceptásemos esta medida, no IRPF non tería impacto nestes orzamentos e, por tanto, non se pode consignar como un ingreso destes orzamentos. Tería impacto nos orzamentos do seguinte exercicio e, por lo tanto, sería un gasto do seguinte exercicio.
Piden que os galegos paguen 84,5 millóns de euros máis no imposto sobre patrimonio. Neste caso, son 4,5 euros máis que o ano pasado. Agora quere recadar cada vez máis por este imposto cando no último ano do goberno bipartito, como lle indicou esta mañá o señor Pazos, a recadación foi cero, posto que vostedes mesmos eliminaron o imposto sobre patrimonio cando baixar impostos era de esquerdas tamén, non sei se se lembra, o famoso adagio do presidente Zapatero, posto que o goberno socialista de España eliminou este imposto no ano 2018. Propoñen incrementar en 71 millóns de euros a recadación do imposto de sucesións, 1 millón máis que o ano pasado. O fanse en base para obter estas subidas, pois non propoñen que medidas concretas poden levar asociado semellante incremento de recadación, 71 millóns no imposto de sucesións. Queren que todos os galegos volten a pagar o imposto de sucesións. Señorías, dareilles un dato. O 83% das operacións liquidadas o ano pasado foron para bases impoñibles inferiores a 100.000 euros. Considera o PSDG que estes galegos e galegas se beneficiaron desta medida e non pagaron nada polo imposto con bases impoñibles de menos de 100.000 euros son ricos? Nós pensamos que non. Pensamos que non e reiterarelles o noso modelo. Coas rebaixas aprobadas tanto en 2016 como no ano 20, eliminouse para 99,9% o imposto de sucesións entre familiares directos. O noso obxectivo neste imposto é manter íntegro o patrimonio familiar e a capacidade económica dunha familia cando falece un familiar directo. E estamos sempre no eido desas rendas medias e baixas. E dende este ano, os primeiros 25.000 euros nas herdanzas entre irmáns, tíos, sobriños, sogros, cuñados, senros e noras tampouco tributan. Tamén solicitan aumentar en 40 millóns de euros o imposto de transmisións patrimoniais e en 5 millóns de euros o de actos únicos documentados. Tampouco estamos de acordo con subir estes tributos. O noso modelo basease en manter uns colectivos prioritarios para a adquisición de vivenda habitual, mozos, familias numerosas, persoas con discapacidade e colectivos vulnerables, aos que o vindeiro ano sumaremos, como dicen, as familias monoparentais. Pois ben, estes colectivos, en vez de tributar polo tipo Seraldo 8% en transmisións patrimoniais, beneficianse na adquisición de vivenda de tipos reducidos que van dende os 7 ata a supresión en zonas pouco poboadas. Díganoslo claro, vostede eliminaría estes tipos reducidos para estes colectivos? Para estes colectivos que teñen, ademais, máis dificultades para acceder a unha vivenda, nós non estamos de acordo. Nós baixamos máis da metade o imposto para mercar un automóbil usado. Ata o mes de outubro, en Galicia vendéronse preto de 100.000 vehículos usados, cun prezo medio de venda de 14.144 euros. Os galegos que se aproveitaron da nosa medida, da nosa rebaixa fiscal, aforraron de media 600 euros gracias a esta medida. Vostedes voltarían a subir o tipo do 3 ou 8%? Pensan que mercarse un coche de segunda man por 12.000 euros é de ricos? Ademais, Galicia foi pioneira en España en implantar un programa de impostos cero no rural, eliminando a tributación de operacións como a transmisión de solo rústico ou de explotacións agrarias, co propósito claro de fixar poboación no rural para que os galegos vivan do rural e vivan no rural. Así, por unha banda, temos medidas para o fomento da actividade agraria como as deduccións no imposto de transmisións patrimoniais e actos jurídicos documentados para facilitar ás persoas agricultoras e gandeiras a transmisión do solo rústico e o acceso a superficies infrautilizadas. A ampliación de reduccións da Lei Estatal de Modernización das Explotacións Agrarias ata o 100% e deduccións do 100% das operacións sobre fincas e terreos rústicos e elementos afectos a explotacións agrarias. Ou tamén deduccións do 100% da compra de bens inmobles afectos a estas actividades económicas. Por outra banda, temos medidas para favorecer a fixación da poboación, establecendo tipos bonificados para a adquisición de vivendas en zonas pouco poboadas. Tipos bonificados que chegan á eliminación da fiscalidade na adquisición de vivenda habitual para os colectivos prioritarios e con deduccións no IRPF para os nacementos e adopcións de nenos en municipios de menos de 5.000 habitantes, que oscilan dende os 432 euros polo primeiro ata 2.880 euros por neno a partir do terceiro. Para familias, eso sí, con renda menor ou igual a 22.000 euros ou de 360 a 432 euros por ano se a renda é superior a ese importe. Ademais de deduccións, estas deduccións continúan nos 2 anos seguintes ao do nacemento. Por outra banda, propoñen novos tributos para subirlles os impostos aos galegos en 30,5 millóns de euros máis. A mesma proposta idéntica
que a dos 3 anos precedentes. Un ano máis quero clarisar que a creación de novos impostos non debe tomarse a lixeira, porque calquera figura impositiva incardínase no sistema tributario e produce efectos que hai que estudar e valorar. Por tanto, toda proposta debe ir acompañada dunha justificación e dun análise das súas implicacións. De feito, se implantásemos algún deses novos impostos que pretenden dunha ou de outra forma, serían repercutidos aos consumidores. Pretenden outra vez recadar 6 millóns de euros con un imposto autonómico sobre grandes superficies, pero a súa proposta numérica carece de memoria justificativa do obxecto e finalidade, da configuración dos seus elementos esenciais e das consecuencias da súa implantación. Por iso non podemos valorarlo. Hai que ter en conta que o establecemento dun imposto propio autonómico debe vir convintemente apoiado nun estudo amplio fundamentado da súa justificación, de cal é a finalidade perseguida con el, en que medida esa estrutura de determinación dos elementos esenciais do imposto axudan a consecución desa finalidade pretendida. Actualmente hai 3 impostos implantados en 3 comunidades autónomas, Cataluña, Asturias e Aragón, para os establecimientos comerciais. E cada unha deles establece unha estrutura diferenciada. Unha determina como base impoñible o número de vehículos que acceden ao aparcamento do establecemento comercial. Outro, a superficie destinada ao aparcamento. E outro, a superficie total de cada establecemento comercial que dispoña dunha gran área de venda. Non sabemos cal é o seu modelo. Pretenden outra vez recadar 18 millóns de euros con impostos sobre as instalacións que inciden no medio, como as de telefonía e telemática, as novas liñas de transporte de enerxía e as novas liñas de transporte de enerxía eléctrica. Neste caso tamén descoñecemos a estrutura de imposición proposta e como calculan o importe. A vista das últimas sentencias do Tribunal Supremo, debe valorarse neste tipo de tributos se é convinte establecer figuras impositivas que poden ser finalmente repercutidas ao consumidor final, como ten moitos visos de acontecer. E pretenden recadar tamén, ao igual que en anos anteriores, 6,5 millóns de euros cun imposto sobre a emisión de gases nocivos á atmósfera. De novo, descoñecemos como se calcula o importe e, ademais, tampouco se aclara cales son os gases nocivos que pretenden gravar. Ao respecto, quero lembrar que Galicia xa conta cun imposto propio que grava as sustancias contaminantes á atmósfera aplicable dende o ano 96. O imposto, o ICA, o imposto sobre contaminación atmosférica. Ademais, a ampliación do feito impoñible deste tributo a calquera outra sustancia gravada noutras comunidades autónomas non reportaría en absoluto unha cifra como a que propoñen, 6,5 millóns de euros. Toda a recadación do ICA actualmente está por debaixo do millón de euros. Tamén nesta ocasión, o PSDG quere incrementar o actual gravame polos aproveitamentos pola auga encorada para recadar 6,5 millóns de euros máis. Tamén o temos que rexeitar. Non teñen en conta a natureza do gravame, que é un imposto de carácter extrafiscal ambiental, dirixido a compensar o impacto ambiental destas instalacións. Por tanto, non cabe modificalo exclusivamente por motivos recadatorios. Por último, imputan 3 millóns de euros ao imposto sobre a actividade do xogo e 13,5 ás tasas fiscais do xogo, pero sen argumentar o incremento destes ingresos, a que medida concreta se debe, nin se afecta a algún subsector concreto ou a todos eles, de todos os que operan no eido do xogo. O que sí que quero advertir é que estas contías suporían aumentar a recadación nun 31,1% no caso do imposto e nun 26,1% as tasas, o que semella non factible dende o punto de vista económico e de competitividade da actividade. Ademais, no caso do imposto, as comunidades autónomas poden incrementar os tipos como máximo nun 20% sobre os establecidos pola norma estatal e vostedes superan esta porcentaxe. En canto ás minoracións, explicarei por que non se poden efectuar na medida en que se propoñen. O primeiro que teño que comentar é que o 95% das súas emendas teñen a mesma formulación que o ano pasado. E máis da metade son idénticas, mesmo sobre partidas que para o vindeiro exercicio non existen, claro, como colleron as do ano pasado. Como ven sendo habitual, nas emendas transversais do PSDG evidencian unha falta total de transparencia, pois non detallan minoracións alén que coa codificación orzamentaria. De novo, unha técnica moi pouco transparente, aparte da atrapallada esa dos 600 millóns de euros, porque cando se trata de restar só codificamos numéricamente as partidas orzamentarias para que ninguén se entere onde estamos restando, e logo sí que ampliamos con todo o uso de descripcións as partidas que aumentan. Iso sí que é transparencia. Tamén, como en anos anteriores, queren reducir ou mesmo eliminar partidas de persoal eventual, pero, sen embargo, onde gobernan fan todo o contrario, as suben.
Para un ano máis non falar dos meus compañeros de goberno, voume centrar no meu departamento. Ao meu gabinete lle deixan 3.911 euros para todo o ano para persoal de gabinete. Quere que lle lembremos canto adicaban vostedes? Un pouco de seriedade, por favor. De novo vostedes... pero bueno, de novo vostedes ainda me deixan algo, porque os seus compañeros do bloque non deixan nin 3.000 euros, eliminan de raíz toda a partida de gabinete. É tal a teima con esta partida que incluso se propone eliminala en varios casos en programas de gasto e xestores que xa non existen na actualidade. Indo é importante, sabe canto temos aforrado dende o ano 2010 en relación ao que vostedes gastaban no ano 2009? Case 26 millóns de euros. Unha cifra xa de por sí moi importante, pero que se entende mellor se explicamos que só este aforro permitiríanos pagar os gabinetes dos vindeiros 3 anos. Os datos dinnos ano a ano que somos bastante máis moderados no gasto de persoal eventual do que eran vostedes. Tamén propoñen eliminar gastos operativos necesarios para o funcionamento dos servizos das consellerías e entes da Administración Autonómica. Reducen partidas por riba dos créditos previstos, por exemplo, en gastos de funcionamento das consellerías de Vivenda, de Política Social ou de Educación. Ou chegan a deixar a cero estes gastos de funcionamento nas consellerías de Presidencia ou Cultura. Por outra banda, eliminan 2,5 millóns de euros de achegas para as comunicacións telefónicas na Antega, minorándoas nun 62%, cando este gasto está asustado o indispensable para garantir o funcionamento das comunicacións da Xunta de Galicia. Que queren? O que se pretende deixar incomunicada a área de goberno responsable de tecnoloxía? Curiosa medida. Ou tamén eliminan 2 de 4,8 millóns de euros para equipamento do novo San Caetano. Non sei se pretenden que os novos traballadores públicos traballen sentados no chan. Baixan en 53,8 millóns de euros os recursos para a Axencia Galega de Infraestructuras, poñendo en risco o mantemento das estradas. Semella que queren aquí seguir o exemplo do ministro Puente, que ten as estradas da súa competencia cheas de fochancas. E logo pretende compensalo cunha tarifa plana de 200.000 euros para un listado de estradas que suman en total 13,8 millóns de euros, 40 millóns de euros menos dos que retiran. Así mesmo, eliminan case todo o fondo de contingencia que xa baixou en case un 60% dende o ano 23. Eso é de 5,4 millóns de euros. Están en conta de ter unha bolsa de recursos para atender as necesidades imprevistas que poden surdir e que se xan inaplazables? Esquecen, por outra banda, que este fondo é obrigatorio por a legislación estatal básica en materia de estabilidade orzamentaria. Podería poñer máis exemplos, pero coido que son abondo. Pensamos agora aos incrementos de gasto. Señorías, aparte do que xa comentei dos 615 millóns de euros, o PSDG propón aumentar en algo máis de 100 millóns de euros os ingresos por fondos europeos, pero sen decir que queren facer con estes recursos a maiores, e tampouco teñen en conta o financiamento adicional preciso para cofinanciar as actuacións, é dicir, colocan o fondo europeo, pero non colocan a cofinanciación para permitir gastar e certificar estes fondos. Pois ben, non seríamos responsables se incluísemos esta maior dotación simplemente por pintar máis ingresos que logo non se poderían executar. Hai que ter en conta que os orzamentos para o ano 26 xa prevén 940,5 millóns de euros do marco actual 21-27, 50 millóns de euros máis que este ano se descontamos o mecanismo de recuperación e resiliencia. En este montante está incluída a reprogramación dos fondos FEDER e FEADER para crear o programa Restore, para recuperar as zonas danadas por os incendios forestais e atender os novos obxectivos da Unión Europea en materia de vivenda e resiliencia hídrica, como describín esta mañán. Curiosamente, medran o gasto de personal en case 100 millóns de euros, non sei se para contratar a máis persoal ou para subir soldos, pero en lugar de incrementar proporcionalmente o gasto de seguridade social, o rebaixan en case 1 millón de euros. Subimos o gasto de persoal e baixamos as cotizacións sociais, se van a cargar a seguridade social, xa está un pouco maltreita. Sí. Suxiren contratar sen asegurar. Por outra banda, reclaman máis achegas aos concellos. O fan o ano que a Xunta de novo lles transfire máis recursos que nunca, 670 millóns de euros, non só a través do Fondo de Cooperación Local, senón mediante multitude de liñas de axudas dos diferentes departamentos autonómicos. E outro clásico do PSDG, propoñer incrementos idénticos nos importes para infraestructuras en determinados concellos, así quedamos ben con todos. Volvemos a formular a mesma cifra con independencia do seu estado de tramitación, da súa localización ou das características do investimento. E tampouco diferenciamos cantidades para a obra nova ou para reformar as existentes. Así, para cada centro de saúde
utilizamos o precio único de 400.000 euros sin distinción. Da igual o grau de avance da obra, porque o que queren é dicir que o solicitaron, aínda que sexan conscientes de que non se poida executar unha cantidade tan baixa. Para cada residencia de maiores, centro de día e escolas infantís son máis modestos. Tocan a 150.000 euros por centro de día, residencia e escola infantil, exactamente igual que o ano pasado. E a novidade deste ano, neste todo a 100, é que inclúen centros educativos, pero só con 100.000 euros cada un. Tratan de incrementar as actuacións, de novo cunha absoluta falta de rigor, porque con esta contía non chega ni para o proxecto inicial, como ben saben. Se fixéramos caso aos seus cálculos, cos 70 millóns de euros que temos orzamentados para obras de reforma e mantenimento de centros educativos, nos sobraría para facer obras en todos os centros da rede de educación, incluso os recén feitos, e aínda non sobrarían cartos. Ademais, quero recordarlles que dende o ano 19 duplicouse o orzamento para obras en centros educativos. A diferencia é que desde o Goberno galego nos tomamos en serio a planificación destas infraestructuras. Priorizamos as actuacións en función das necesidades, ademais de dotar a cada unha cos recursos aceitados en función da fase en que se atope cada proxecto. Imos agora coas propostas do BNG. Tamén indicarlles que, por suposto, estamos en contra de subirlles os impostos aos galegos en 342 millóns de euros, 33 deles con novos impostos tal e como pretenden. Cada ano queren aumentar máis e máis a presión fiscal á cidadanía. Vayamos analizando unha a unha cales son estas propostas en materia tributaria. Propoñen que os galegos paguen no IRPF 65,4 millóns de euros máis. Non estamos de acordo. Cada ano suben un pouco máis esta contía, eran 30 millóns hai 3 anos, 40,5 millóns hai 2 anos e 52,5 millóns de euros o ano pasado, e agora chegamos aos 65,4 millóns de euros. Propoñen recadar 3 veces máis que coa suba que formulan os seus compañeros do PSDG. Pero tampouco sabemos cal é o contido e a concreción da súa suba. Así se entende que apoien a política de asfixia fiscal que está a levar a cabo tamén o Goberno Central desde Madrid. Por tanto, neste caso, remítolle aos xa contestado ao Grupo Socialista. Non consideramos que sexa este preciso momento de subir o IRPF. Este Goberno aposta polas medidas xa citadas de alivio fiscal. Si quero lembrarlles un ano máis que o BNG votou en contra de deflactar o IRPF cando aprobou esta medida o Goberno galego no ano 23 e cando os galegos e galegas estaban máis asfixiados pola suba dos prezos. Non sei se se lembran. Propoñen que os galegos paguen 38 millóns de euros máis polo imposto de sucesións e doazóns. Son 3 millóns máis de euros que o ano pasado. Por suposto, tampouco estamos de acordo. De novo, remítome ao xa contestado polo Grupo Socialista, aínda que non coincidan as contías. Propoñen que os galegos e galegas paguen 110 millóns de euros máis polo imposto sobre o patrimonio. Volve a chover sobre mollado. Volven a subir tributos que xa aumentaban o ano pasado eran 90 e agora 110 millóns de euros e os anteriores sinalaban 60 millóns de euros. Reitero o dito. Agora queremos recaudar cada vez máis por este imposto cando o último ano do goberno bipartito a recaudación foi cero porque vostedes mesmos tiñan eliminado este imposto. Igualmente, tampouco podemos aceptar a modificación que propoñen no canon eólico para recadar nesta ocasión 50 millóns de euros máis cun suposto cambio de efecto imponible que non ven explicitado. É a mesma emenda que eran anos anteriores, pero aumentando 20 millóns de euros, pois hai un ano pedían 30 millóns de euros por esta medida. Por tanto, a miña resposta ten que ser na liña de outras veces. Quero reiterarlle, ademais, que o feito imponible do canon eólico é a xeración de afeccións e impactos visuais e ambientais adversos sobre o medio natural e sobre o territorio, e non se poden adicar a outros fins. Sen entrar na incorrección técnica de determinar como feito imponible a potencia dos aeroxeradores, a estrutura fiscal do imposto obedece a finalidade de internalizar os custes sociais e ambientais provocados pola instalación de aeroxeradores. E vai dirixido a estimular e promover a incorporación das novas tecnoloxías nos mesmos para proteger o medio ambiente e o impacto ambiental. Señorías, o que está a facer o Goberno galego é potenciar o sector eólico, mentres o Goberno central primeiro recorre as nosas medidas de repotenciación de parques en Galicia para a continuación aprobala e intentar implantala no resto do país. E vostedes que fan? Apoiar as continuas trabas judiciais para o desenvolvemento dos parques eólicos en Galicia que posteriormente son tombadas pola Xustiza Europea. Propoñen tamén modificar o imposto sobre o dano ambiental por auga encorada para recadar 30 millóns de euros máis.
Unha emenda calcada a de anos anteriores, pero aumentada 6 millóns de euros máis, de novo, sen especificar a modificación a que aluden. Hai que ter en conta que a recadación prevista para o ano 25 é de case 12 millóns de euros, polo que a intención do BNG sería multiplicar a cifra 2,5 veces. Tamén quero suliñar que se trata dun imposto ambiental de carácter extrafiscal, dirixido á corrección e compensación dun impacto ambiental, e, por lo tanto, ten un fin a efecto. E tampouco se pode recadar, por tanto, para outras finalidades. En consecuencia, a configuración de tributo, tipos de gravame incluídos, parte dunha avaliación de cales son os danos ou externalidades provocadas, polo que a estrutura do tributo debe incentivar ao suxeito na procura dun menor dano. Por iso, calquera modificación debe vir motivada polas circunstancias anteriores e non por motivos exclusivamente recadatorios, como semella que acontece aquí. Propoñen tamén, ao igual que os últimos 3 anos, que os galegos paguen 33 millóns de euros máis pola creación de 3 novos impostos sobre vivendas baleiras, sobre grandes superficies comerciais e sobre redes de alta tensión. A mesma emenda que en anos anteriores, pero, como non, tamén aumentada, neste caso, en 12 millóns de euros. Como formulación é idéntica. Ten que entender tamén que, se a formulación é idéntica, a miña resposta tamén sexa moi parecida a de anos pasados e non sexa moi orixinal. Me baseo en aspectos xa comentados noutras ocasións neste mesmo debate. En relación ao imposto autonómico sobre vivendas baleiras, a proposta que fai o seu grupo, tal e como sucede para outros impostos, non ven acompañada de memoria justificativa algunha do seto de finalidade do imposto a crear, nin da configuración dos seus elementos esenciais, nin das consecuencias da súa implantación. Únicamente contamos co impacto da medida 15 millóns de euros. Galicia non é allea ao problema de vivenda que hai en toda España, pero é un problema de falta de oferta para satisfacer a demanda existente. Por iso, a Xunta de Galicia, ademais de actuar na promoción de vivenda, contempla medidas de estímulo para que as persoas propietarias de vivendas baleiras as poñan no mercado e aumentar así esta oferta de aluguer. Medidas que supoñen un incentivo para condicionar aquelas que precisen e sacalas a este mercado de aluguer. Señoría, aos propietarios de vivendas baleiras se les incentiva achegando seguridade xurídica nas operacións de aluguer, non con máis impostos, tal e como vostedes propoñen. En canto á creación dun imposto sobre grandes superficies, neste caso remítemo ao dito polo PSDG, pois tampouco acompañan nesta proposta dunha memoria justificativa, nin dun estudo amplio fundamentado da justificación da súa creación, ni de cal é a finalidade perseguida. Finalmente, cun novo imposto sobre redes de alta tensión pretenden recadar este ano 3 millóns de euros, o triplo que o ano pasado. Igualmente se descoñece a estrutura de imposición proposta e como se calcula o importe imputado a esta medida, polo que non se pode valorar se o seu cálculo é correcto. E, ademais, as últimas sentenzas do Tribunal Supremo, de novo, fan que se deba valorar convintemente fixar impostos que poden ser finalmente repercutidas ao consumidor final. Por último, imputan 16 millóns de euros a modificación das tasas fiscais sobre o xogo, pero, igual que lle dixen ao PSDG, non argumentan o incremento destes ingresos a que figura concreta se debe, nin se afeita a algún subsector concreto ou a todos eles. Sobre as minoracións que formulan en relación á rebaixa de gastos de persoal de gabinete, pois o mesmo, non? Vostedes precisamente tampouco predican co exemplo ali onde gobernan, e velaí o que aconteceu no Concello de Santiago. Ademais de apoiar o goberno Sánchez, que é o goberno en gabinetes máis caro da historia da democracia. Por outra banda, en ocasións piden detraer recursos de partidas correspondentes a fondos finalistas para destinalos a outras finalidades que non se corresponden, polo que, como xa expusen, serían de imposible aplicación. Por ellos, algúns exemplos. Propoñen dotar con 38 millóns de euros un plan de recuperación, mantemento e prevención dun monte vivo multifuncional e diverso, e 50 millóns de euros para un fondo Cinza. Pois ben, propoñen financiar ambas propostas con fondos finalistas vencellados a políticas de emprego que non se poden adicar a outras finalidades. Por outra banda, para financiar un plan de atención primaria, acoden a recursos do Fondo de Transición Xusta e do FEDER 21-27, de liñas de actuación para a mellora da internacionalización de empresas e mesmo da eficiencia enerxética que o programa operativo obriga a adicar a estas finalidades. Por tanto, tampouco se poderían adicar a este plan de atención primaria. Citarei outro caso máis. Pretenden financiar un plan integral para a mocidade con 75 millóns de euros con minoracións en partidas finalistas para outros cometidos. Por unha banda, colle fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, de autoconsumo eléctrico, por outra, fondos do programa Moves 3 ligados á mobilidade eléctrica e tamén fondos FEADER para axudas a proxectos de enerxías renovables en zonas rurais. Pensamos agora outras razóns que justifican que non poidamos aceptar
as súas emendas. Chegan a baixar 25 millóns de euros as partidas de medio rural para a prevención de incendios. Nos pensamos todo o contrario, que hai que reforzar estas partidas e así o prevemos. Noutra emenda retiran 125 millóns de euros da Axencia de Infraestructuras. É así como se pode mellorar ou conservar a rede autonómica de estradas? Parece que tamén queren seguir o modelo do señor Puente. E queren eliminar 10 millóns de euros da compensación que fai a Xunta do canon de Sogama para axudar aos concellos a financiar o pago e non repercutir na tasa de lixos. Está ben que os galegos e galegas saiban que o BNG quere incrementarlles un 14% o recibo do lixo con esta medida. Entenderán que con estes argumentos non poidamos aceptar as súas emendas. Podería poñer máis exemplos, pero coido que son abondo. Veamos agora como incrementan o gasto. No incremento do gasto, reiterolle que en primeiro lugar refinancian medidas das que queren retirar fondos que temos que dedicar a algo concreto. Por tanto, non se poderían empregar no que vostedes formulan. O BNG segue un ano máis propoñendo aumentar os créditos de atención primaria, neste caso de novo en 250 millóns de euros, pero semella que de novo sen facer un tipo de análise real das necesidades, porque toda esa cantidade a dedican ao capítulo 4. Bueno, esta técnica de reparto por bolsas é xeralizada nas súas emendas. Non sabemos se que queren capítulo 4 é o capítulo de transferencias correntes e non sabemos se que queren é aumentar 250 millóns de euros en primaria para a receta farmacéutica ou queren prestar servicios a través de concertos privados. Ademais, lembrolles algo inviable por financiarlo con fondos finalistas, como xa expliquei anteriormente. Ademais, quero salientar que o Goberno galego adicará o ano que ven un total de 1.747 millóns de euros a reforzar a atención primaria a maior contía de sempre. Tamén reclaman apostar por atención en materia de saúde mental. Estamos totalmente de acordo con vostedes por iso, e por iso o noso programa de saúde mental contará no ano 26 con 17 millóns de euros e 21 novos psicólogos. Por seguir no eido da saúde, resulta sorprendente que logo de retirar dúas partidas relativas ao financiamento do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, de 37 e 38 millóns de euros, en total 75 millóns de euros, logo propoñan rescatar a concesión por tan só 30 millóns de euros. Unha gran operación financeira, sen dúbida, un apunto. Iso é outro exemplo dunha emenda para quedar ben. Ademais, en varias emendas non concretan o destino dos créditos que propoñen e tan só se limitan a sinalar un capítulo de gasto. É o caso do que chaman Pacto pola Ciencia, cunha dotación de 250 millóns de euros que inclúen no capítulo 7 sen concretar como se executaría. Ou no caso de IGAPE, onde eliminan 100 millóns do capítulo 8, por lo tanto un capítulo financeiro, para propoñer adicalos a gasto non financeiro, creando un burato no déficit de 100 millóns de euros. Mesmo chegan a detraer cantidades cun importe superior ao crédito existente. Por citar algún exemplo, neste mesmo departamento retiran 114.000 euros dunha partida dotada con tan só 49.000 euros. Ou na Consellería de Emprego chegan a minorar a mesma partida de 130.000 euros en dúas emendas. Entenderán que con esta análise non se poidan aceptar estas emendas. Vou rematando xa, señorías. Ao longo da miña intervención tentei facer unha exposición con exemplos para argumentar as razóns que nos levan a rexeitar unha vez analizadas as súas emendas, tanto as do PSDG como as do Bloque Nacionalista Galego. Existen uns motivos principais. No caso das emendas do PSDG, porque pintan ingresos que logo nos xerarían un burato orzamentario como referidos 615 millóns de euros, ou aumentar en máis de 100 millóns de euros os fondos europeos sen cofinanciamento. E tanto para as propostas do PSDG como as do BNG, porque non só suben os impostos que xa existen, senón que crean outros novos. A sensación é que se queren pintar novos ingresos que justifiquen os seus incrementos de gastos, pero volvo a advertir, se atendemos as súas emendas, teríamos o mesmo risco que xa dixen. Sobre os 115 millóns de euros do ano pasado da suposta condonación, que con tan pouco rigor teríamos novos buratos orzamentarios e partidas sen financiar. E o problema é que o que tería que arranxar estes buratos son eu, non son vostedes. Por tanto, reitero, o Goberno galego quere o contrario. O Goberno galego quere o
contrario, quere rebaixar no posible os impostos de xeito selectivo e intentar non subilos. En canto ás mineracións de gastos, non podemos aceptar que se retiren partidas precisas para o funcionamento dos servizos públicos ou que se muden fondos finalistas que se teñen que dedicar a algo concreto para financiar outras medidas. Sería inviable, señorías. E, por último, en canto ao aumento de gastos, obviamente, poderíamos estar de acordo en reforzar algunhas partidas, pero non a cambio de deixar outras prioridades ou, insisto, por ser inviables ao empregar fondos previstos para outras actuacións. Mais nada e moitas grazas. Gracias. Rolda dos grupos non emendantes, Grupo Parlamentario Mixto, gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado del Río. Moi boa tarde, moitas grazas, señor presidente, señorías. Ben, despois do que levamos escoitado ao longo da xornada de hoxe, creo que queda máis que constatada a importancia de que un goberno conte cuns orzamentos, porque máis alá de ser unha obriga e un compromiso adquirido entre gobernantes e gobernados, son a principal ferramenta coa que un político conta para plasmar cales son as súas prioridades e as súas propostas para leválas á práctica. En Galicia, por sorte, contamos cun goberno e cun presidente, Alfonso Rueda, que ten moi claras as súas prioridades e así se plasman nestes orzamentos. O exemplo oposto témolo pois no Goberno de España, que hoxe cumple 1051 días cuns presupostos xerais do Estado prorrogados, os de 2023, os últimos que foi quen de aprobar. Por que? Porque as únicas prioridades que ocupan e preocupan a Pedro Sánchez son as súas persoais, é dicir, a súa muller plurimputada, o seu irmán procesado, o filtrador xeral do Estado procesado, o seu ex número 2 encarcerado, as fontaneiras, os titos das prostitutas, os comisionistas e un longo etcétera de personaxes que pouco tempo lle deixan ao presidente para outras prioridades. Pero así, como vexo as prioridades da Xunta e as de Pedro Sánchez, resúltame complicado discernir cales son as prioridades da oposición á vista das súas enmendas. Porque unha cousa é o que vostedes defenden nesta tribuna e outra, moi distinta, é o que poñen negro sobre branco nas enmendas que rexistraron. Señorías da oposición, sexan valentes e explíquenlle aos galegos que para facer todo isto que din, o que propoñen é recortar as nóminas dos funcionarios, deixar a xente sen cobrar o risga, gastar menos en residencias de maiores, eliminar axudas de vivenda, privar aos médicos de material sanitario e moitas outras barbaridades que agora destallarei. E miren, empezo polo BNG, que polo que se ve aproveitou a súa viaxe a Argentina para pedirlle prestada a motosserra a Milei. Non sei se a señora Pontón aproveitou para decirlle e preguntarlle a señora Kirchner, da que non salen as pernas porque creo que leva unha pulsera telemática, para preguntarlle se esa pulsera era de tecnoloxía israelí ou era de AliExpress, como as que teñen as nosas mulleres víctimas de maltrato en España cun goberno que vostedes apoian. Di a señora Presas que mobilizan máis recursos. De onde, señora Presas? Pois mire, o BNG pretende nada máis e nada menos que recortar 420 millóns de euros en sanidade, 160 millóns en política social e o máis sorprendente, 48 millóns en prevención e loita contra os incendios. É dicir, despois do que pasou este verán, a solución do BNG é baixar do orzamento a Consellería de Medio Rural. En que partidas? Pois miren, na formación de persoal para a defensa do monte, do Servizo de Retén de Maquinaria Pesada de Extinción de Incendios, do Servizo de Coordinación de Medios Aéreos de Defensa contra os Lumes e do pago dos vehículos das brigadas contra os incendios da Xunta. Niso consiste, señora Presas, o seu plan da cinza a vida? É unha pregunta, canto lle pediron ao Ministerio de Transición Ecolóxica? Xa lle digo eu, 0 euros, señorías. Unha incongruencia máis
a sumar a lista destas enmendas nas que son vostedes capaces de pedir unha cousa e a súa contraria ao mesmo tempo, pois miren, por un lado piden máis financiamento do sistema universitario e por outro diminúen as transferencias a previstas. Por un lado piden ampliar os centros de día e residencias e por outro recortan o crédito destinado ao funcionamento dos centros públicos para maiores xa existentes. Por un lado piden unha estrategia para a integración laboral das persoas con diversidade funcional e por outro recortan a partida que cubre o custo salarial destas persoas nos centros especiais de emprego de iniciativa social. E por suposto non podían faltar as enmendas clásicas do independentismo galego para dumís. Deixar sen luz, sen calificación, sen teléfono e mesmo sen baños os edificios administrativos e os xulgados. Isto é o que vostedes chaman soberanía enerxética, señora Presas. Recortes nas partidas de seguridade e vixiancia. Eso xa sabemos que non lles gusta. Ríase, porque mire, o tema da seguridade e das emerxencias xa estamos vendo cal é o seu modelo. Sabe cal é o seu modelo? O do Concello de Santiago de Compostela. Mire, non ríase, pero a xente non lle fai ningunha gracia. Este mesmo fin de semana, o sábado, quedaron 4 bombeiros no retén. E onde estaba a alcaldesa? A alcaldesa creo que non estaba nin en Santiago, señora Presas. Non estaba nin en Santiago. A señora Pontón vai cesar a alcaldesa de Santiago? Ou só é moi brava para pedir o cese de outras persoas? Miren, esa señora Presas sí que é a imaxe da vergoña, a imaxe da ausencia da alcaldesa de Santiago ante unha das máis graves situacións de emerxencias que leva vivido esa cidade nos últimos tempos. Eso sí, con menor dispositivo de emerxencias da historia da nosa cidade. Mire, deixar os centros de saúde sen conexión informática e sin comunicacións. Sabe para que sirven esas comunicacións? Pois, por exemplo, para comunicarlle ás persoas que teñen que fan cribados de cancro, de colon, de mama, de cérvix. Que vai facer o Sergas? Comunicarse por tam-tam con esa xente, señora Presas? É o que vostedes propoñen na súa emenda. Sen plataforma logística, os médicos sen catéteres, sen sondas, sen drenaxes, sen suturas, sen apósitos. Diminuir tamén o apoio das persoas vulnerables en risco de exclusión social a través da Risga, suprimir as actividades da campaña de verán da Dirección Xeral de Xuventude. Eso sí, a subida de impostos e creación de novos tributos. Eu alégrome de que vostede veña aquí a decir que a TVG está manipulada porque di que o BNG quere subir os impostos, cando vostede mesmo aquí acaba de defender a subida de impostos, señora Presas. En que minte a TVG? En que minte? Bueno, por tanto, a TVG di a verdade. Esa é a súa manipulación. O que é novo e tristemente me sorprende son esas enmendas que eliminan as axudas para a adquisición de vivendas en centros históricos e suprimen orzamento para o mantemento das vivendas do IGUS. Señora Espinosa, estaremos atentos a ver que votan vostedes, porque tanto que lle importa a vostede a vivenda, a ver que vota esas enmendas do Partido Socialista. Estaremos atentos. Recortan as libranzas vinculadas aos cuidados na contorna familiar, servizos de residencia, centro de día, axuda no fogar. Bueno, recortan axudas e investimentos en conciliación en materia de igualdade laboral. Mire, señora Presas, falaba vostede de que o día 25N non é un día para poñer lazos. Non, o BNG non pode poñer lazos. O BNG ten que pedir disculpas e pedir perdón por mancillar a Rosalía de Castro. Suxírolle que fagan o día 25 de novembro este exercicio de pedir perdón por mancillar os nosos referentes culturais. Recortan tamén a aportación á Semana Verde de Silleda. Non dicía, señora Pontón, que era o gran escaparate da economía xerada no rural. En fin, nada novo baixo a órbita independentista e nada novo nun PSOE que se define nunha soa frase: que buen vasallo si tuvera vos, señor. Porque con tal de non incomodar a Pedro Sánchez, pois están dispostos a que teñamos que sacar do peto dos galegos 10 millóns de euros para aceptar a súa chantaxe co financiamento da unidade de policía escrita, só porque a Galicia se lle nega o que se lle dou a Valencia cando gobernaba o Partido Socialista. E mentres nos racanean 200 axentes, a Cataluña danlle 3.000 mozos de escuadra, señora Espinosa. Están dispostos a comprarlle ao seu xefe de filas os bulos que verteu sobre Galicia outro día,
no Congreso, aínda sabendo que non está precisamente en condicións de darnos leccións. Señora Espinosa, mire, o señor Pazos falou menos do Goberno de España do que o fixo o señor Sánchez na súa comparecencia outro día no Congreso. Sí, pois bastante menos do que Sánchez insultou a Galicia no Congreso. E cando veñan a pedir aquí máis fondos para a gratuidade dos servizos de 0 a 3 anos, pois recorden que foi Pedro Sánchez o que prometeu que cofinanciaría esa gratuidade en educación infantil. Seguimos agardando que o cumpla, do mesmo xeito que cando veñan a falar da gratuidade das tasas universitarias, recorden tamén que Pedro Sánchez tamén prometeu cofinancialo. Donde está? Aquí non se veu, señora Espinosa. Cando veñan a pedir aumentar as partidas para fomentar a corresponsabilidade, recorden que foi Pedro Sánchez o que recortou un 25% o financiamento estatal do plan corresponsables. E cando veñan aquí a pedir a gratuidade do SAF, recorden que a Xunta é a que financia o 70% deste servizo, porque Pedro Sánchez non paga a súa parte, señora Espinosa. E vostedes, aínda por riba, poñendo trabas na FEGAM, a que a Xunta aumente aínda máis a súa aportación. O colmo xa é a emenda gratuidade e supresión das peaxes nas autoestradas galegas. Galegas ou autonómicas, señora Espinosa? Acaso pretenden que a Xunta pague pola gratuidade da AP9? Non creo que estén vostedes para falar da AP9, non, señorías do PSOE. E de que dicir da súa proposta de cofinanciar as residencias de maiores das deputacións provinciais? É dicir, a da Diputación de Lugo, por exemplo, señora Espinosa. Acaso pretenden que a Xunta saque do peto de todos os galegos e galegas diñeiro para que acabe nas mans das empresas privadas que xestionan as residencias que o señor Tomé ten privatizadas? E, por tanto, claro, señores do BNG, ríanse moito o negocio da vellez que vostedes participan na Deputación de Lugo nese negocio da vellez da privatización das residencias de Lugo. E o PSOE pide cartos á Xunta para que, bueno, pois financiemos tamén esa festa privatizadora do señor Tomé do Bloque Nacionalista Galego. Mire, señores do BNG, do Partido Socialista, perdón, xa non lles vou pedir que desairen ao seu amado líder, pero, home, polo menos teña un pouco máis de seriedade nas cousas que piden e non veñan aquí a reclamar residencias de maiores para a Estrada, Oleiros e Ribeira, porque, mire, a de Estrada e a de Oleiros xa é unha realidade e a de Ribeira, pois, xa está prevista. Ah, claro, pois si está prevista, non lles gusta. Bueno, xa llo diremos ali en Ribeira que ao Bloque non lle gusta que a Xunta de Galicia se comprometa ca residencia de maiores. Pois mire, isto é como outro día cando a señora Rodil decía que non estaba nin licitado o proxecto do Centro de Autismo en Friol. E mire, señora Rodil, xa ten posta ata as ventás. O alcalde convidouna a ir ali a ver que estaba o centro. Está agardando por vostedes, señora Rodil, estaría ben que fose por ali. Miren, está claro, señorías, que vostedes teñen unha proposta completamente diferente á da Xunta de Galicia e que as súas prioridades son outras que lle acaba de explicar tamén o conselleiro de Facenda. Está claro que as prioridades da Xunta de Galicia para o 2026 son as persoas, 3 de cada 4 euros invisten en sanidade, educación e política social, as familias, os concellos, a mocidade, a vivenda, aínda que queiran vostedes recortar, imos aprobar esas partidas para seguir construindo vivenda, señoría. Lle pese a quen lle pese, incluso o Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, despois de ver as súas emendas, queda máis claro todavía que as prioridades da oposición non poden coincidir moito, máis ben nada cas prioridades da Xunta de Galicia e do Goberno do Partido Popular. Vostedes sigan así e nós seguiremos traballando pola Galicia que goberna con orzamentos, con estabilidade, con certezas e con rigor. Moitas gracias. Réplica dos grupos emendantes. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa.
Gracias, presidente. Señor Corgos, a nosa proposta está na emenda e que eu sepa, as enmendas non nos impoñen memorias xustificativas, pero si lle digo que facemos os cálculos. E lle vou a pedir unha cousa, lle vou a pedir que mire as enmendas que facía o Partido Popular cando estaba na oposición. Esas enmendas sí que eran para enmarcar. E a nosa proposta ten unha base que é a redistribución da riqueza. A súa é presumir de rebaixas de impostos para ou ben non dar resposta ás necesidades dos galegos ou ben para pedir que logo pague o Goberno de España. E mira, señora Prado, hoxe voume dar o prazer de non contestarlle, porque o cisma que ten o Partido Popular co Goberno de España realmente é para un estudio. Mire, España con Sánchez crece, crea emprego e o éxito que ten é un tema que o Partido Popular e a ultradereita a que vostedes adulan non pode soportar. E porque, ademais, o Fondo Monetario Internacional aplauda a España e di que con Sánchez a economía crece máis que a media europea e duplica a de Alemania. O sinto, que llevamos a facer? Pero, bueno, como decía na miña primeira intervención, intentarei tamén tocar algúns temas importantes con respecto aos orzamentos. A educación, e volvo de novo, señor Corgos, a IREF, que tamén nos indica que Galicia sigue por baixo da media española en investimentos. Polo tanto, así é imposible dar resposta a problemas que vivimos como é o acoso escolar, o abandono escolar ou cubrir as necesidades educativas de alumnado con necesidades específicas, por citar algún exemplo. Como tamén falla a cultura ou nosa lingua, se infrafinancia o patrimonio, as bibliotecas, os museos, os arquivos e os programas de dinamización lingüística, os programas de creación ou acceso cidadán frente a fundacións ou axencias públicas. Na lingua non se priorizan campañas simbólicas frente a programas estruturales e isto é o que deberían mudar. Estas tendencias son as que deberían mudar, como tamén se debería mudar a orientación política da Corporación de Radio e Televisión de Galicia, tendo máis desenvolvemento económico, autogoberno e transparencia, que nos informara de realidades, como, por exemplo, as que padecen os concellos que cargan con competencias impropias sin financiala e teñen problemas para afrontar o día a día. A nosa emenda está basada nun acordo da FEGAM, non diga que ao mellor non a conoce porque aí afecta tanto a concellos do PP como do PSOE. E propoñemos esa emenda para que teñan máis recursos nun plan único con un reparto obxectivo e non un mundo de cor para uns e un mundo en blanco e negro para outros, como sucede hoxe en día. Nos quedaría por abordar o mundo do deporte, que é un espacio de transformación social e que a Xunta debería lideralo, pero as cousas non se fan se non se financian, como a promoción do turismo, que tamén baixa, señor Corgos, e que o turismo debe ser algo máis que o Camiño de Santiago. Pero por que a política de medio ambiente ou a defensa contra o cambio climático non é unha política unha política transversal nestes orzamentos? É moi claro, porque o PP non cree nelas. E a igualdade, señor Corgos, tamén debería ser unha política transversal e un eixo central nos orzamentos da Xunta, garantindo recursos que aseguren os mesmos direitos e oportunidades para toda a ciudadanía, sin deixar de loitar contra a violencia de xénero, onde tamén fixemos a nosa emenda, a nosa aportación. E como tempo quédame caso, quero tamén non olvidarme, inda que solamente sea nombralo, unha aposta que facemos pola industria e polo fomento á empregabilidade. E agora, señor Pazos, como antes non puden contestarlle, e tamén vai algo dedicado á señora Prado, lle digo que as señorías deste Parlamento sí que saben de algúns condenados do Partido Popular,
Pode estar aquí esta mañá Luis Bárcena, Francisco Correa, Pablo Crespo, Guillermo Ortega, Álvaro López Viejo, Fabra, Álvaro Pérez, Sepúlveda. Quere que siga? Esa é a triste realidade do Partido Popular. Pero remato xa co que nos trouxo hoxe aquí. E remato reiterando que presentamos a emenda porque os orzamentos que propoñen consolidan un modelo basado en beneficios fiscales regresivos que reducen os ingresos públicos e limitan a capacidade da Xunta para garantir servicios esenciales. A política do Partido Popular é favorecer a uns poucos e deixar a maioría social atrás. Ademais da negativa, e volvo a insistir, de abordar a quite da débeda que supón unha renuncia explícita a aliviar a carga financiera. Os e as socialistas defendemos unhas contas que aposten por a igualdade e por un modelo fiscal xusto que permita avanzar sin deixar a nadie atrás. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Ben, hai que recoñecer que despois das últimas semanas nas que vimos grandes leccións de economía do Partido Popular, como eses sobres do señor Crespo ou os copazos con orzamentos municipais do Partido Popular de Noia, os demais somos uns aprendices a hora de facer propostas. É certo que é así, pero cando menos o señor conselleiro agradézolle que, pese a fin de semana intensa que deberon ter vostedes, aínda estuvo mirando un pouco os datos e como poder contrarrestar, porque a señora Prado non sei que contas votou, pero mire, eu teño aquí o resumo da nosa proposta. Vostede veu aquí a dicir que nós recortábamos orzamentos de Consellería de Política Social e Igualdade, cando subimos en 84 millóns de euros, de Sanidade, cando incrementamos en 55, de Medio Rural, cando se incrementamos en 36 millóns de euros. Oia, por suposto que incrementamos os orzamentos para extinción e para prevención, o que pasa é que tamén incorporamos, movilizamos o proxecto fracasado que poñen vostedes para ilustrar a necesidade dun cambio de modelo. Son vostedes os que conxelan, despois do que pasou neste país, esa Consellería de Medio Rural. Son vostedes os que teñen hoxe pola mañá os bombeiros forestais alertando de que 1000 van ao paro en vez de estar facendo traballo diario de prevención ás portas de San Caetano e que non nos quere escoitar vostedes. Son vostedes os que fixeron iso. E o señor presidente da Xunta o que dixo que ia haber cambios significativos na organización dos orzamentos despois da vaga de lumes de agosto, pero claro, despois de agosto chegou setembro, chegou outubro, foise diluindo o tema e o resultado é o que xa desvelamos hoxe pola mañá. Nin hai propostas para cambiar o modelo de extinción, nin hai propostas para afondar nun modelo adecuado de prevención, nin tampouco hai solucións ao problema que está vendo coas escorrentías. Noticia de hoxe, voluntarios e veciños aprenden a frear o arrastre das cinzas, facendo unha vez máis o que non fai o seu goberno. Esa é a realidade. En todo caso, eu vexo un pouco alporizada a señora Prado, sobre todo facendo aquí oposición a un Concello do BNG. Debe ser que non lle gusta o seu portavoz municipal, o que se está candidatando igual, e facendo puntos. En todo caso, mire, sabe o que propoñemos nos nas nosas propostas? Todo o contrario, a nosa proposta é toda unha declaración de amor aos corpos policiais e de emerxencia. Propoñemos crear corpos específicos, señora Prado. Son vostedes quen queren expulsar incluso a policía deste Parlamento, que van a levar para outros edificios. Está aquí o BNG defendendo que queden. En fin. O de Santiago non é amor, é unha obsesión. En todo caso, eso revela o bo traballo que está facendo a señora Goretti San Martín e o bo traballo que fan tamén os movementos sociais deste país, porque agora mancillamos a Rosalía de Castro. Primeiro, dicirlle, señora Prado, que esa foto que sacou, aclararlle que ademais é da Comisión de Sexodiversidade do Centro Social A Galleira de Ourense. Pode ir vostede calquera día por aí, que seguro que aprende algo. En todo caso, xa que están tan obsesionados con Madrid,
tanto falou de Madrid na súa intervención, aproveite, viaxe vostede a Madrid a pedir a expulsión dese alcalde do Partido Popular que hoxe, despois dun asesinato machista, un señor que goberna con Vox, negou que fora violencia machista ese asesinato recoñecido incluso polo Ministerio de Igualdade. Seguro que era máis productivo. En todo caso, señor conselleiro, agradecerlle a súa resposta e os seus matices, non? Explicou daquela maneira razóns para non aceptar a proposta. Eu incluso recoñecemos desde o BNG que con limitado marco deste debate, do debate da globalidade, coas limitadas posibilidades que hai para desenvolver a emenda, tamén permítame que lle diga que de cachondeo que nos pida ao seu goberno que nos presentemos informes económicos sobre as nosas propostas de impostos cando o goberno nin acaba de presentar o informe de beneficios fiscais tal e como pide o Consello de Contas, nin pasa a metade das leis que teñen que ver coa economía polo CES e por organismos consultivos para a aproba a súa lei de acompañamento. Pero, bueno, xa sen ir a iso, eu agradezolle o ton e entendo, incluso entendemos a xustificación de que vostedes discrepan coas nosas propostas fiscais, non queren aceptalas, de acordo, discrepan con transformar todo o orzamento acorde ao noso gusto porque gobernan vostedes, vale, ata aí de acordo, pero eu xa lle fago unha proposta de mínimos, imos iniciar a partir de hoxe o trámite das emendas parciais, non lle vou propoñer nin sequera unha emenda, digamos, de máximos do programa político do Bloque Nacionalista Galego, fagolle tres propostas de mínimos e perfectamente financiables. 15 millóns de euros para ese SAF colapsado, para que poida subirse no inmediato nos próximos 2 anos a 20 euros de media. Unha proposta que contaría co sí dos concellos, co sí das traballadoras e co sí da oposición. 16 millóns de euros para duplicar as pensións non contributivas que vostedes conxelaron durante máis de 10 anos, despois aprobaron subir 1,20 €, ao final subironlle 1 euro e volven a estar conxeladas nestes orzamentos. Suba vostede con 16 millóns de euros máis, duplique a achega galega a esas pensións non contributivas que cobran máis de 36.000 persoas neste país e contraten 100 psicólogos para así axudar a resolver as carestías que hai en materia de atención sanitaria no ámbito da saúde mental. Todo isto que eu propuxen, todo isto custaría a metade do que aumenta o orzamento, o gasto de pagamento dos custos da débeda, a metade. E con isto, coas propostas que nos lle fixemos, chegaría, xa yo digo, só o que vostedes exoneran nesas bonificacións do imposto de patrimonios. Por lo tanto, é unha cuestión de prioridades políticas, son tres propostas de mínimos que facemos no remate do debate de hoxe e que faremos xunto con moitas outras nos próximos meses. E insisto, señor conselleiro, como lle decía pola mañá, gobernar tamén é rectificar e aquí terán, por parte do Bloque Nacionalista Galego, moitas propostas de rectificación que melloraría a vida dos galegos e galegas. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Peche do debate, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Gracias, presidente. Señorías, pois rematamos este debate orzamentario que acabou, se non me podo resistir a dicir un comentario sobre o que dixo a señora Espinosa sobre a tributación. É certo, o Goberno galego leva 121 baixadas de impostos, das que o 98% van dirixidas a beneficiar rendas medias e baixas. Eso era o que me gustaría que quedara ben clariño. E por non abrir máis temas de debate, rematar este debate orzamentario amplio e proveitoso, no que tivemos a oportunidade de contrastar modelos a debater sobre propostas que quero, de novo, agradecer as intervencións de todos os grupos parlamentarios, en especial os que se dedicaron máis a falar do orzamento, non falaron de outras cousas que nada tiñan que ver co orzamento, porque por momentos esta tarde pensei que estaba noutro debate.
Sempre convinte positivo ter un debate deste tipo, aínda que non poidamos, despois de analizalas, aceptar as súas emendas polas razóns que acabo de explicar e que penso que quedaron ben acreditadas. O feito de non aceptar estas emendas non debe ser entendido como que non valoramos todas e cada unha das mesmas, pois foron analizadas con detalle para cada unha das súas formulacións. Por suposto que hai emendas razoables, pero ás veces, como se expliquei, non se poderían levar á práctica ou para incluílas teríamos que eliminar outras que creemos prioritarias ou máis necesarias. Pero os grupos da oposición tamén teñen que entender que o Goberno galego ten un modelo orzamentario que consideramos o máis aceitado para afrontar os retos e as necesidades dos galegos e das galegas do vindeiro ano. Unha das maiores diferencias está na política fiscal, pois o Bloque Nacionalista Galego e o PSDG cada ano formulan subidas de impostos á cidadanía e ás empresas cada vez máis numerosas e con independencia do momento económico, algo que o Goberno galego tenta evitar. O noso modelo fiscal é outro, apostar por rebaixas selectivas sempre que se pode, para favorecer a colectivos prioritarios, dinamizar o medio rural, favorecer o desenvolvemento económico e poder consolidar así un ecosistema productivo competitivo. O modelo que ano a ano consolidamos unha vez reforzados os servizos públicos. Señorías, para o vindeiro ano contaremos con máis recursos que nunca, especialmente na sanidade, na educación e nas políticas sociais. E non haberá novo endebedamento por terceiro ano consecutivo. Tentaremos poñer a estabilidade política deste Goberno ao servizo dos galegos e das galegas e contribuir á xeración de riqueza e mellora do estado do benestar. Remato xa desexando un bo e fructífero traballo parlamentario durante a tramitación destas contas. Moitas grazas. Gracias. Pois rematado o debate, procedemos á votación das emendas á totalidade do Grupo 2. Temos que facer... A votación será acumulada por grupo parlamentario toda vez que modifican cuantía global de ingresos e gastos e, polo tanto, non cabe a votación conxunta con outros grupos parlamentarios. Comezamos, polo tanto, votando as emendas do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, en concreto a que modifica a cuantía global dos orzamentos, que é a número 38.428 e a que transfire créditos entre seccións. En concreto, a número 38.428. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 33, en contra 39, hai unha abstención, polo tanto quedan rexeitados. E agora votamos as do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, as que modifican a cuantía global do orzamentos, en concreto da número 26 a 63, número de rexistro 38.427, e as que transfiren créditos en tres seccións, en concreto número 1 a 26, con número de rexistro igual, o 38.427. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 33, en contra 39, unha abstención. Quedan rexeitadas. E, polo tanto, rexeitadas as emendas á totalidade e fixada a cuantía global dos estados de gastos e de ingresos, dase traslado deste proxecto de lei á Comisión Terceira, Economía, Facenda e Orzamentos para proseguir a súa tramitación de conformidade co disposto no artigo 114.4 do Regulamento da Cámara. Remata aquí o debate de totalidade do Pleno de Orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia 2026. Pero continuamos a sesión coa debate e votación das medidas fiscais e administrativas, que o punto único é o debate de totalidade do proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas. A este anteproxecto presentáronse emendas do Grupo Parlamentario Socialista e emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para a presentación do proxecto ten a palabra
o conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado. Moitas grazas, presidente. Boas tardes de novo, señorías. Interveño neste pleno para presentar o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas para o ano 26, unha norma que complementa o proxecto de lei de orzamentos para o vindeiro exercicio, tamén actualmente en tramitación parlamentaria, como acabamos de ver, sobre o que acabamos de debater. Permítame unha breve exposición sobre os motivos deste proxecto de lei, que se justifica porque os orzamentos requiren para a súa completa aplicación da adopción de diferentes medidas. Unhas de carácter puramente executivo e outras de carácter normativo, que pola súa natureza deben adoptar rango de lei e que, como precisou o Tribunal Constitucional, non deben integrarse nas leis anuais de orzamentos, senón en leis específicas. Desta forma, o debate doutrinal acerca da natureza das chamadas leis de acompañamento foi resolto polo Tribunal Constitucional, que as configura como leis ordinarias cuxo contido está plenamente amparado pola liberdade de configuración normativa de que goza o legislador, e que permiten unha mellor e máis eficaz execución do programa de goberno nos distintos eidos da súa actuación. Dende esta perspectiva, o obxectivo é o habitual, acadar unha maior eficacia e eficiencia cun conxunto de medidas en diferentes áreas e actividades que, con vocación de permanencia no tempo, contribúen á consecución de determinados obxectivos de orientación plurianual, perseguidos pola comunidade autónoma a través da execución orzamentaria. Entre as medidas que se inclúen deste proxecto de lei, quixera salientar as que buscan considerar como colectivo prioritario en materia tributaria as familias monoparentais, incentivar o uso do contrato vitalicio, eximir de tributación aos afectados polos incendios forestais, regular que un terreo non se considere que é monte ata que pasen 40 anos de abandono, agilizar as execucións subsidiarias se o propietario non limpa a biomasa de faixas próximas aos núcleos de poboación, flexibilizar a moratoria do eucalipto que se mantén ata o ano 2030, ampliar os servizos de tempada no litoral desde Semana Santa ata o día 31 de outubro, acelerar a tramitación e achegar máis facilidades para adquirir solo empresarial, autorizar solos dotacionais públicos ou privados sen uso para construir nova vivenda, ampliar a edificabilidade do solo urbanizable sempre que se destine máis dun 60% á construción de vivenda a prezos tasados e garantir a continuidade existencial e dotar de maior estabilidade postos de difícil cobertura no eido da saúde. En canto á estrutura da lei, divídese en dous títulos. O primeiro é dedicado ás medidas fiscais e o segundo ás medidas de carácter administrativo. O título primeiro, relativo ás medidas fiscais, está dividido en dous capítulos. O capítulo primeiro introduce medidas en materia de tributos cedidos que, como xa dixen pola mañá, en Galicia podemos e queremos seguir a aprobar rebaixas selectivas de impostos e, por eso, para o ano 26, incluímos un novo colectivo prioritario, as familias monoparentais, co obxectivo de que teñan na compra de vivenda unha reducción do imposto de transmisións patrimoniais ata o 3% e que non paguen por este imposto pola adquisición dunha vivenda de segunda man se viven nunha zona pouco poboada. Incrementamos o límite de precio de vivenda de 200.000 a 240.000 euros para poder beneficiarse dos tipos reducidos do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados, e tamén o equiparamos para as víctimas de violencia de xénero. Incentivamos o uso do contrato vitalicio, unha figura exclusiva do dereito civil galego, rebaixando a tributación os que cedan un ben a quen lles coide. Reducimos a metade de 8 a 4% o tipo de imposto de transmisións patrimoniais para os bens inmobles cedidos. No imposto de doazóns tributarán como parentes cercanos, aforrándose na escala máis dun 50%. Eliminamos a tributación da garantía de reintegro no imposto de actos xurídicos documentados. Aprobamos tamén unha deducción fiscal pola compra de libros de material escolar do 15% da cota autonómica do IRPF ata 105 euros por fillo ou filla para rendas familiares ata 30.000 euros per cápita, con carácter retroactivo para a declaración do IRPF deste ano 2025. Eliminamos a tributación de axudas aos enfermos de ELA, deducindo da cota autonómica ao 100% de os ata 12.000 euros anuais de axuda autonómica para que queden exentos destes impostos. E tamén suprimimos a tributación da compensación que o Goberno Central recoñeceu no ano 23 aos afectados pola talidomida e que, polo seu deseño ineficiente, tiñan que pagar uns altos tipos de gravame chegando ás veces ao 40% das indemnizacións percibidas. Eliminamos os impostos aos afectados polos incendios para compensar que non o teña feito o Goberno Central,
que non o teña feito e, como dixo, mañán a ministra non teñen intención de facelo tampouco. Cunha deducción do 100% do tramo autonómico do IRPF polas axudas autonómicas, cunha reducción do 100% da base do imposto de sucesións e doazóns para reparar ou repor bens danados, e cunha deducción do 100% do imposto de transmisións patrimoniais e actos jurídicos documentados polas operacións para sustituir estes bens danados. O capítulo 2, relativo aos tributos propios, só está integrado por un precepto sobre as tasas autonómicas. Por unha banda, non se actualizan os tipos das tasas de contía fixa. E introducimos tamén a exención das tasas por servizos ou actuacións derivadas tamén da vaga de lumes deste verán. Permítame agora referirme ao título 2 relativo ás medidas administrativas. En materia de medio ambiente, agilizamos e simplificamos a execución de obras hidráulicas cun cambio na lei de augas para incluir expresamente como actuacións exentas de autorización, licenza ou informe as medidas informativas de sinalización vinculadas ao plan de xestión de riscos de inundación. Ampliamos a duración dos servizos de tempada no litoral para que sexa de xeito ininterrumpido dende Semana Santa ata o 31 de outubro. A Semana Santa xa non será unha tempada independente, para evitar suspender a actividade entre os meses de abril e maio, nos que tamén adoita haber alta demanda deste tipo de servizos. Así unificamos o réxime temporal das autorizacións, ofrecendo maior seguridade xurídica, simplificación administrativa e adecuación á realidade turística e social da nosa comunidade autónoma. Ademais, modificamos a Lei de Montes para que a partir de agora un terreo non se considerará que é monte ata que pasen 40 anos de abandono, polo que non terá que someter aos cambios de uso que regula a Consellería de Medio Ambiente. Esta medida enmárcase nas medidas de prevención de incendios e posibilita a recuperación de terras agrarias, coa fin de fomentar a estabilidade das poboacións rurais e incentivar a recuperación do medio rural para as persoas que queran establecerse en él. Por outra banda, modificamos a Lei de Aproveitamento Eólico para ter unha tramitación máis garantista. Buscamos facilitar o control do cumprimento das obrigas impostas nas autorizacións e a seguridade xurídica dos expedientes nos que as infraestructuras de evacuación dos eólicos son compartidas por varios promotores, o que nalgúns supostos xera problemas en canto a titularidade e responsabilidades. Ademais, tras escoitar o sector, decidimos flexibilizar a moratoria do eucalipto que se mantén ata o ano 2030 a través de dúas medidas para favorecer a sostenibilidade do sector forestal, aumentar a produtividade e loitar contra o abandono. Permitiránse novas plantacións para sustituir aquelas xa existente sempre cando a parcela inicial se transforme a coníferas ou frondosas e a superficie da nova repoboación non supere o 75% do eucalipto que había na inicial. En materia de educación, incluímos unha disposición adicional á Lei de Convivencia e Participación Educativa para crear unha oficina de apoio, atención e asesoramento ao profesorado dos centros docentes públicos. A súa tarefa será de mediación entre agresores e vítimas. Escoitarás o profesorado afectado e axudaralle a rebaixar a tensión xerada na súa contorna, co obxectivo de contribuir a mellorar a convivencia desa comunidade educativa e de fomentar un ambiente de traballo baseado no respecto mutuo e na prevención de conflitos. En materia de economía e industria, melloramos a seguridade do sector mineiro, cun plan para ordear as tarefas de inspección das explotacións e inspeccións mineiras que xa se están a facer na actualidade. Apostamos polo desenvolvemento dunha minería competitiva que favoreza a xeración de riqueza e emprego e que, ademais, sexa segura. Por outra banda, agilizamos a tramitación e achegamos máis facilidades para adquirir solo empresarial. O obxectivo é reducir os tempos de desenvolvemento das actuacións de iniciativa, tanto pública como privada, e incrementar a disponibilidade de solo empresarial en Galicia. En materia de emprego público, realizamos cambios para adaptar os permisos á nova redacción da normativa básica. Aínda co incremento da normativa básica do permiso de maternidade de 16 a 19 semanas, en Galicia seguimos tendo unha duración maior, 22 semanas. O que aproveitamos é para modificar a distribución das semanas de descanso, permitindo que as neis biolóxicas poidan distribuir as 14 semanas seguintes ás 6 de descanso obrigatorio en períodos semanais de forma acumulada ou ben interrompida, ata que o fillo ou filla cumpra os 12 meses, e as 2 semanas restantes poderán collerse ata que cumpra os 8 anos. Facemos o mesmo para a distribución do permiso por adopción
e garda con fins de adopción ou acollemento, pois en Galicia tamén temos unha duración superior 22 semanas fronte ás 19 do Estatuto Básico de Empregado Público. No caso da familia monoparental, a duración total dos permisos anteriores é de 32 semanas e o número de semanas que poden distribuírse de forma acumulada ou ininterrompida é de 22. Mentres que as 4 semanas restantes poden distribuírse ata que o fillo ou filla cumpra os 8 anos. Ademais, ampliamos o permiso do progenitor, diferente da lei biolóxica por nacemento, garda con fin de adopción, acollemento ou adopción dun fillo ou filla, que pasa a ter unha duración de 19 semanas frente ás 16 que tiña con anterioridade. En materia de vivenda, regulamos os alojamentos compartidos como un modelo alternativo de residencia que surdiu nos últimos anos, con espazos privados destinados ao alojamento e, ademais, con instalacións e servizos de uso común. Trátase de novas formas de convivencia, cada vez máis demandadas por diferentes colectivos, como mozos ou persoas maiores, que ofrecen unha alternativa estable e accesible. Delimitamos a composición e características destas instalacións, como que a superficie mínima sexa de 30 metros cadrados e que conten con zonas comuns, lavandería, secado de roupa ou salas comuns para xogos. Por outra banda, autorizamos que se poidan empregar solos dotacionais, públicos ou privados, sen uso para a construción de nova vivenda pública e de alosamentos. A promoción pode ser pública polo IGUS ou Bipugal, sen necesidade de modificar o plan urbanístico nin acordo plenario para o cambio de uso. As vivendas construídas contarán con cualificación de protección permanente. No caso da promoción privada, precisarás un acordo do Pleno do Concello por maioría absoluta para autorizar este cambio de uso. Ademais, para incentivar a promoción de vivenda protexida e aproveitar ao máximo os solos e mellorar o parque residencial, ampliaremos a edificabilidade do solo urbanizable prevista na Lei do Solo nun 20%. Eso sí, sempre que se destine máis dun 60% a construir vivenda a prezos tasados. Por outra banda, o IGUS terá dereito de tanteo e retracto sobre as vivendas protegidas mentres dure o réxime de protección nas segundas e posteriores transmisións intervivos, sexan gratuitas ou sexan onerosas, incluídas as derivadas de procedementos de execución patrimonial. Sen perxuízo anterior, o IGUS poderá adquirir directamente en calquera momento vivendas de promoción pública nas segundas e posteriores transmisións intervivos no curso da tramitación do procedemento de selección de adquirentes. En materia de sanidade, modificamos a regulación da provisión de postos de difícil cobertura para manter estas medidas xa que se consideran precisas. Para garantir a continuidade asistencial e dar maior estabilidade, aumentamos a permanencia para perfeccionar o vínculo estatutario fixo, de 2 a 3 anos desde o nomeamento. Este tempo coincide coa normativa que aprobaron outras comunidades autónomas para paliar a necesidade de persoal en certas categorías ou ámbitos xeográficos. Ademais, modificamos a Lei de Saúde para prever expresamente entre as funcións de atención hospitalaria a emisión de partes médicos por incapacidade temporal. E, finalmente, cambiamos a Lei de Ordenación Farmacéutica para dar cobertura normativa ao dereito do farmacéutico ou titular do establecemento á conciliación ante feitos inesperados ou esperados sen data prevista, como, por exemplo, o falecemento dun familiar. En materia de cultura, modificamos a Lei do Patrimonio para mellorar a xestión e a reducción do tempo de espera das autorizacións. E introducimos unha nova figura na Lei de Cultura Inclusiva e Accesible, os itinerarios culturais de interese autonómico, para recoñecer aquelas rutas que, sen contar cos criterios exixidos para ser Camiño de Santiago, si reúnen os elementos necesarios para emerxer como categoría singular. En materia de medio rural, introducimos unha mellora na Lei de Incendios para agilizar as execucións subsidiarias. Se o propietario non cumpre as súas obrigas de limpeza de biomasa nas faixas próximas aos núcleos de poboación antes da fin do mes de maio, con menos trámites. Desta forma, a Administración competente poderá actuar e realizar os traballos e repercutir os custos da xestión da biomasa, co obxecto da preparación da campaña de prevención de incendios forestais de cada ano, procurando actuar con preferencia nas zonas de maior risco de incendios forestais. Tamén na Lei de Incendios fixamos que aqueles concellos que non formalicen a adhesión ao convenio de xestión de biomasa ou aqueles declarados incumpridores coas súas tarefas no marco do citado convenio terán unha retención do 30% das cantidades que lles correspondería polo Fondo de Cooperación Local. En a liña da aposta pola prevención, fíxase na Lei de Montes unha porcentaxe mínima dun 10% de reinvestimento,
dentro do 40% dos ingresos xerados que xa estaba contemplado actualmente, para que as comunidades de montes o destinen especificamente a medidas preventivas e protección para loitar contra os incendios. Señorías, remato xa reiterando que as principais medidas incluídas neste proxecto de lei pretenden considerar colectivo prioritario en materia tributaria as familias monoparentais, incentivar o uso do contrato vitalicio, eximir de tributación aos afectados polos incendios forestais, regular que un terreo non se considere que é monte ata que pasen 40 anos de abandono, agilizar as execucións subsidiarias se o propietario non limpa a biomasa nas faixas próximas aos núcleos de poboación, instrumentar a moratoria do eucalipto que se mantén ata o ano 2030, ampliar os servizos de tempada no litoral de Semana Santa ata o día 31 de outubro, acelerar a tramitación e achegar máis facilidades para adquirir solo empresarial, autorizar solos dotacionais públicos ou privados sen uso para construir nova vivenda, ampliar a edificabilidade do solo urbanizable, sempre que se destine máis dun 60% á construción de vivenda a prezos tasados. E, por último, garantir a continuidade asistencial e dotar de maior estabilidade postos de difícil cobertura no eido da saúde. Moitas grazas. Gracias. Rolda de defensa das emendas á totalidade de evolución e de posicionamento respecto do proxecto de lei. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e a todas. Co seu permiso, señor Corgos, hoxe tamén vou falar. Hoxe non debatemos dun proxecto de lei de medidas, hoxe debatemos dun síntoma dun goberno galego sumiso, pegado ás ordes dun señor Feijóo que vai en caída libre nas enquisas e que xa non distingue da extrema dereita, xa non se distingue da extrema dereita negacionista. E cando o líder estatal perde o norte, señor Corgos, son as galegas e os galegos os que perden, e darei exemplos aquí neste Parlamento. E todo o que trae esta lei de acompañamento, absolutamente todo, é froito dese seguidismo político e racional que practica o señor Rueda con Feijóo, que segue a exercer de capitán do barco. Como se explica, se non é por obediencia cega de vida, que Galicia se nega a aceptar a quita da débeda de 4.000 millóns de euros que suporía forrar en xuros aire, supoño que leería tamén ese informe, estima en 767 millóns de aforro. Unha das comunidades autónomas máis beneficiadas será Galicia. Supoño que leería comigo o informe tamén da AIREF. Eu leíno, non sei vostede. Se declara en rebeldía no Consello de Política Fiscal e Financiera e se nega a falar do sistema de financiamento autonómico, renunciando a estar na mesa onde se fala dos cartos públicos de aquí de Galicia. Hoxe foi un exemplo. Hoxe foi un exemplo. No Consello de Política Fiscal e Financeira propúxose aprobar a senda de estabilidade orzamentaria. Evidentemente non esperábamos nada novo baixo o sol. Evidentemente sabíamos que iban votar que non, como votaron non as 3 veces xa a senda de estabilidade orzamentaria no Congreso dos Diputados, perxudicando a Galicia, señor Corgos, perxudicando a Galicia. Seguen gobernando cun modelo fiscal que favorece as rendas altas. A bonificación do imposto de patrimonio, un exemplo claro, quen beneficia? A quen teña un patrimonio neto de máis de 1 millón de euros. A quen beneficia, señor Corgos? Ou cuestionen os millóns de euros que veñen para Galicia do Plan Estatal de Vivenda, mentres hai unha emerxencia habitacional neste país. E non executan, señoría, no que vai de ano, menos do 50% de execución en materia de política de vivenda. Eso non é ser vos xestores, señor conselleiro. E asistimos perplexos a como a Consellería de Medio Ambiente dou plantón fai 2 semanas na Cumbre do Clima, que foi convocada pola ministra de Transición Ecolóxica, colocándose do lado dos negacionistas climáticos, ou como realmente faltan a verdade, falacia das repotenciacións eólicos e do recurso de inconstitucionalidade. Voulle dicir, hai un modelo galego que é imposición das repotenciacións, e hai outro modelo que o Goberno de España, que aprobou a semana pasada un Real Decreto, establece unha folla de ruta negociada co sector respecto a como se teñen que facer as repotenciacións. Nada que ver un modelo
e outro. E dígolle, en definitiva, confrontan por sistema co Goberno de España. Iso non é bo para Galicia. Iso non é ter visión de país, señor Corgos, iso é obediencia de vida, como lle decía. E vostede, señor Corgos, aparece aquí no Parlamento galego como contable oficial de Feijóo. En vez de poñerse, xa yo dixen moitas veces, o gorro de conselleiro de Facenda. E Galicia merece o todo, señor conselleiro, porque temos todos para estar na vanguarda de España. E falemos da lei ómnibus, esta lei, non? Primeiro, das formas, realmente un caixón desastre, sabe? Máis de 30 leis modificadas, todas xuntas, mesturadas, sen debate sectorial, sen informes, sen participación da sociedade civil, unha práctica impropia feita para evitar o control político dos grupos de oposición e para acumular poder no Executivo autonómico. Esa é a realidade. E o peor diso é que vostedes usan esa lei de acompañamento, que evidentemente hai xurisprudencia do ETC que valida, pero que debería limitarse a xustes orzamentarios, para facer verdadeiras reformas estruturais que non é o máis que autoemenda da súa propia política. Enerxía eólica, patrimonio cultural, industria, minería, paisaxe, emprego público, administración local. Iso sí, vostede introduciu no debate a semana pasada, na entrevista que dou en Cadena SER, a necesidade de modificar o Estatuto de Autonomía de Galicia para que se figura a figura do Real Decreto Lei. Reforma estatutaria non para reforzar o noso autogoberno, ou máis competencias, ou reformar o noso estado de benestar, non. Para realmente a obsesión do PP de Galicia que usar a súa maioría absoluta como se fose un salvoconduto para saltarse o Parlamento cando lles dé a gana. Esa é a realidade, señor Corgos, todo pola porta de atrás, todo sen luz, sen taquígrafos e sen rubor. E voulle dar un dato, por se non o coñece, máis de 40 leis se aprobaron no Congreso dos Deputados cun goberno progresista presidido polo señor Sánchez, como fala vostede, pese a querer vender o falso relato que ordea Feijóo, evidentemente, de desgoberno. Absolutamente falso, 40 leis. Faga a comparativa cas leis que se aproban neste Parlamento. Falaba hoxe da normalidade, do sentidiños o pola mañán. Imaginen vostedes se presentaron orzamentos en donde me faltara o apoio. Hombre, só faltaría cunha maioría absoluta que todos os días nos lembran a bancada do Partido Popular. Gustaríame vervos o Partido Popular de Galicia cun Parlamento fragmentado, que pola outra banda é a realidade da maior parte de Europa, dos países europeos. Gustaríamos vervos realmente de facer política da útil, de negociar para acordar, de chegar a acordos para aprobar 40 leis como se aprobaron no Congreso dos Diputados, cun Parlamento que di o señor Feijóo, e vostedes siguen, que realmente hai un desgoberno. Despois está a política fiscal, o exercicio máis incoherente que se lembra. Cunha man pide máis transferencias do Goberno de España, coa outra rebaixan escandalosamente os impostos para os máis ricos deste país, señor Corgos. Eso sí, Galicia recibiu no Goberno de Pedro Sánchez o 40% máis de transferencias que nos anos donde gobernaba M. Rajoy. Eso é a realidade, vostede sabe o tamén. Vostede sacou peito na súa intervención de rebaixas fiscais sociais, entre comillo, que só benefician ao 4,2% dos galegos e galegas. O resto, o 96% queda fora, señor Corgos. 793 millóns que deixaron de entrar nas arcas públicas. E ao mesmo tempo rexeitan a quita de 4.000 millóns de euros. Incoherencia e seguidismo en estado puro. Para quen gobernan vostedes, como dicía hoxe pola mañán José Ramón Gómez Besteiro? Comece por aceptar a nosa emenda que presentamos, evidentemente, de eliminar a bonificación do imposto de patrimonio. Acepten a nosa emenda. E isto ocurre mentre practican ese dumping fiscal irresponsable, pois preocupa e ten consecuencias esa ideoloxía neoliberal, cada vez máis neoliberal, cando falamos das cousas do comer, do que lle preocupan aos galegos e as galegas. Hai listas récord de espera para que te atenda un médico de cabeceira, un especialista, concellos afogados, porque exercen competencias impropias. Os afogados polo SAF, máis de 22.000 persoas esperando, agardando unha vivenda. A dependencia sen recursos e persoas que morren polo camiño esperando a primeira resolución de dependencia, unha media de 349 días de espera. Pero claro, falaba hoxe tamén de que a Xunta ao precio, non sei se tamén ven o dato, de residencia pública de 4.156 euros. Hombre, esa afirmación ten un truco, supongo que será o precio que lle paga a Xunta ás entidades
privadas, porque cero residencias públicas construíron nos 17 anos do goberno do PP. Señor Corgos, diga se realmente construíron algunha residencia pública. Por favor, respóndame na seguinte intervención. Señorías, vou ser directa. O que vostedes fan nesta lei, por favor, déxeme falar, de medidas non é gobernar, é retocar permanentemente o que fixeron mal, como dicía unha autoemenda da súa propia política. Lei do sector eólico, 14 modificacións, un recoñecemento explícito do seu fracaso. Reescribir ano a ano a lei cada ano. Vostedes falan de transición enerxética, pero non hai transición cando non hai participación, cando non hai retorno social e económico, nin respeto polo territorio, señor Corgo. O que hai é barra libre e unha inseguridade xurídica sen precedentes que xamais coñeceu o sector eólico neste país. Isto non é unha opinión política dunha deputada do PSDG, o demostra a paralización de 90 parques eólicos polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, ese que tanto critican sen descaro. Eso sí, despois éncheselle a boca falando do Estado de Dereito. Nas súas filas tamén está alguén que dixo que o Tribunal Constitucional era un cancro da democracia, señor Corgos. E a parálisis dos proxectos eólicos realmente débese a unha responsabilidade directa, a incompetencia absoluta do goberno galego no desenvolvemento eólico neste país. Modificación da Lei de Patrimonio Cultural. Desprotección e derivación de responsabilidades aos concellos. Outra barbaridade. Quitan a obrigatoriedade de autorización expresa de patrimonio cultural para determinados proxectos e danllo aos concellos. Os concellos que xa están asfixiados, non teñen persoal técnico suficiente e agora teñen que asumir esta competencia tan delicada como protexer o noso patrimonio cultural, mentres presumen de agilizar o que realmente hai é de regular, señor Corgos. A falsa moratoria do eucalipto, unha cortina de fume para favorecer os de sempre. Por que falsa? É un truco normativo, unha medida cosmética que non modifica a realidade. O eucalipto segue expandíndose sen control, erosionando o solo, aumentando o risco de incendio e desprazando a nosa riqueza agrícola e forestal tradicional. E isto, señorías, despois da vaga de luves máis tráxica que viviu a historia do noso país, con aldeas enteiras en risco, con verdas ambientais enormes. E a competencia exclusiva, non me cansarei de dicilo, en materia de prevención e extinción, é da Xunta de Galicia. Materia, modificación de vivenda e solo, dúas palabras, discrecionalidade e especulación, adxudicación de vivendas públicas en sorteo, solo de interés autonómico exprés, aloxamentos compartidos en terreos dotacionais. Non hai unha política de vivenda pública, hai axuda desesperada a construción e favorecer a especulación e o que non fixeron en 17 anos. Máis discrecionalidade, pero segue sen atenderse a emerxencia presente de falta de vivenda para os xoves e para as familias. Minería e simplificación administrativa, falaba vostede. O que hai é unha externalización absoluta da inspección, de inspecciones mineiras, porque non sei, xa yo dixen moitas veces, desconfiarán dos empregados e empregadas públicas de que poidan facer esa labor de inspección mineira. Axilizar para vostedes significa sempre o mesmo, señor Corgos, que as empresas teñan vía libre e que a CDA perda dereitos, que os ciudadanos perdan dereitos. A administración local, xa dicía a miña compañeira Espinosa, Fondo de Cooperación Local, conxelado desde o 2011 na parte indiferenciada. Vostede pretende modificar leis que condicionan aínda máis os concellos, que lle otorgan máis competencia e que permanecen asfixiados. Unha política pensada, ben pensada, está ben pensada, non para mellorar os concellos, senón para controlalo, practicar o reparto de cartos públicos do goberno galego por criterios partidistas e clientelares do PP de Galicia. Emprego público, anunciou hoxe, creo que eran 700 prazas e 300 en promoción interna. Bueno, un modelo roto que non queren arranxar, sen planificación, sen concursos de traslados ordinarios, con abuso das comisións de servicios de interinidades e con parches e parches que non resolven nada, señor Corgos. Anuncios e titulares. E nós, frente a isto, temos unha alternativa.
Temos un proxecto de oposición útil, solvente, constructiva, con ambición de país, de pasiño a pasiño. Defendemos o Banco Público de Alugueiro, a aceptación da condonación da débeda pública de 4.000 millóns de euros, porque é bo para Galicia sen matices, un sistema de financiación galego que atenda a nosas singularidades, dispersión, envellecemento, o concerto económico. Nós, as socialistas, creemos que é ruinoso para o país. Queremos unha fiscalidade, señor Corgos, progresiva, que beneficia a maioría social deste país e máis autogoberno fiscal, claro. Rural vivo, queremos un plan extraordinario para as zonas afectadas polos lumes deste verán. Política industrial seria, transparente, planificada, sostible, non proxectos como Altri. E queremos máis autogoberno, máis competencias, non un autogoberno ornamental para confrontar por sistema, ainda que sexa bo para Galicia, co goberno de España. E, sobre todo, esa socialdemocracia. As socialistas queremos servicios públicos fortes, non debilitados pola ideoloxía do PP, porque privatizan e mandan todo a empresas privadas, privatización da sanidade, privatización da educación e privatización da política social. Queremos sanidade, educación e política social pública, señor Corgos. E xa remato. Señor Corgos, este proxecto de lei non é o que Galicia precisa, é o que Feijóo precisa. Esa é a maior razón para pedirlle que retiren xa este proxecto de lei de acompañamento, comecen de novo cun proxecto de país, como dicía hoxe pola mañán o noso voceiro José Ramón Gómez de Esteiro, non cunha folla de instruccións de Génova. Nada máis por a miña parte. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Boa tarde tamén ao conselleiro de Facenda. Eu escoitaba estes días, señor Corgos, nunha entrevista que ofrecía vostede a cadena SER, que explicaba que o goberno do Partido Popular usaba a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, a Lei de Acompañamento aos Orzamentos, de maneira profusa, que é sinónimo de excesivo, porque non temos en Galiza a figura do decreto lei. A min hei de recoñecerlle, casi me cae así unha lagrimiña oindo, pobre goberno do Partido Popular, obrigado a utilizar este mecanismo en contra da súa vontade, pero é que, pobres, non teñen máis opción que tenro todo, se non fora todo mentira e un invento. Miren, neste país houbo gobernos ao longo da historia da autonomía de Galiza que non utilizaron estas leis de acompañamento aos orzamentos coas que o Partido Popular modifica cada ano dúcias de leis. Nalgúnas ocasións, como aconteceu no ano 2021, até dúas publicaron unha en xaneiro e outra en decembro dese ano. Modifican dúcias de outras leis e mesmo crean nova normativa, porque para non gustarlles nada, a lei de acompañamento converteuse nos últimos anos en texto normativo que regula cuestións esenciais para a vida diaria das galegas e dos galegos en materia de vivenda, en materia de infraestructuras, en materia de enerxía ou de industria. Proxectos industriais estratégicos, que é a figura a través da que se está tramitando, por exemplo, esa bomba ambiental no corazón de Galiza, como é Altri, está regulado a través de leis de medidas fiscais e administrativas, leis de acompañamento aos orzamentos, normativa, nova regulación ou modificación da vixente que nada ten a ver cos orzamentos. E fano non porque non lles quede outra, aí o invento, senón porque con este tipo de legislación, con este procedimento absolutamente antidemocrático, por moi legal que diga que é o Tribunal Constitucional, vostedes regatean o debate social, acortan tempos de tramitación e non someten as reformas ao criterio de órganos estatutarios como o Consello Económico e Social. E mesturan, pois nesta ocasión, nun totum revolutum, 50 leis, 15 decretos que hai que tramitar nun único procedimento e debater dun só plumazo. Reformas, modificacións dos textos legislativos que vostedes defenden na exposición de motivos con vocación de permanencia, din, e para darlle estabilidade ao país que nos din todos os días. E eu
Este ano presentan unha proposta de reforma no proxecto de lei que presenta o Goberno, porque aínda queda un pouco de tempo até que entren pola porta as emendas do Partido Popular, que nos traerán outro texto completamente diferente, imaginamos. Reforman o artigo 22 da Lei 3/2007 de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galiza, unha lei que do texto orixinal, se vostedes lle botan un ollo, non lle queda xa máis que o título. Sufriu 11 reformas, 7 delas con leis de acompañamento aos orzamentos, 8 se contamos a que se está tramitando agora mesmo. 2010, 2013, 2017, 2018, 2019, dúas veces en 2021, insisto, xaneiro e decembro. Ese ano anunciábannos desde o Partido Popular, era presidente Alberto Núñez Feijóo, que iban facer unha lei nova. Feijóo avanza que a Xunta redactará unha nova lei de prevención e defensa contra os incendios, contra os lumes, que estará en vigor o vindeiro ano 2022. Tampouco hai que estar moi espabilado para ver que esa lei non chegou nunca, que é un máis dos seus incumprimentos. Non fixeron esa nova lei de incendios, pero volveron cambiar a que hai no 2022, no 2023 e agora de novo en 2025, todas as reformas con esa lei de acompañamento aos orzamentos que non lles gustan. Para non gustarlles, están bastante abonados a elas. Que cambian este ano na Lei de Prevención de Incendios? O mesmo que as 7 veces anteriores. O artigo 22, a 8ª vez que se redacta total ou parcialmente. Que regula o artigo 22? A xestión da biomasa nas franxas de protección contra os incendios. Ese é o nivel de estabilidade e a vocación de permanencia do Partido Popular coas modificacións que introduce pola porta de atrás, polo subterfuxio que representan as leis de acompañamento aos orzamentos nunha materia, quero sinalalo, tan sensible e relevante como é toda a política de prevención e protección das galegas e dos galegos contra os incendios forestais e máis aínda despois do que vivimos con esa catastrófica vaga de incendios este ano 2025. Esa é a seguridade xurídica e a estabilidade política que ofrece o Partido Popular ás galegas e os galegos que non saben o que van ter que limpiar nin de que maneira dun ano para outro. Estilo Rueda, estilo Partido Popular. No BNG, como saben, non apoiamos nin avalamos este procedimento, esta forma de lexislar e por iso rexeitamos as leis de acompañamento aos orzamentos, tanto na forma como no fondo. Dicía ao comezo, o uso e o abuso que fai o Partido Popular das leis de medidas supón un auténtico atropelo democrático, impide o debate e a necesaria participación social a través do órgano que representa os axentes sociais deste país, como é o Consello Económico e Social de Galiza. Din que non é necesario tramitalo polo CES porque non afecta ao desenvolvemento social e económico de Galiza. Alá cada quen, co que considera que afecta o futuro e o presente das galegas e dos galegos. Este ano 2025 que trae o Partido Popular neste novo uso e abuso deste subterfuxio, deste procedimento legislativo que ademais de non traer nada bon na forma, tampouco trae nada bon no fondo. Este ano 2025 unha parte importante das reformas que introduce o Partido Popular na legislación vixente o único que busca é exercer un maior control político en órganos e institucións que até o momento viñan actuando con certa independencia. Hai uns días dicíame alguén: o goberno de Rueda seres algo aseado non lle vales. E a min pareceume a mellor descripción dese denominado estilo Rueda. No seu afán por impedir o acceso á información pública, como sufrimos os grupos da oposición, o Bloque Nacionalista Galego neste Parlamento, ou na súa fobia contra o pluralismo, este ano eliminan vostedes a través da Lei de Acompañamento a representación da oposición no Consello Galego de Estatística, reducen a participación dos colectivos sociais e iso sí. Eso sí, a reforma gárdanse para sí ter capacidade para colocar máis persoas a dedo desde o goberno. Tamén lle fulminan a valedora Comisión de Transparencia, a través da que podía acceder a cidadanía e os medios de comunicación a información que veta o goberno do Partido Popular na Xunta. Pasan ese organismo ao Consello Consultivo, onde o goberno galego ten maior capacidade de control e nomeamento discrecional do seu persoal, porque xa se encargou o PP anos atrás de reformar a designación dos letrados deste órgano para poder poñelos vostedes a dedo. Vamos facer, agora que estamos así pola tarde despois desta densa xornada de debate orzamentario, vamos intentar adiviñar entre todos dicindo algo a chou como modificaría a normativa que regula o Consello Consultivo Partido Popular. Digan algo a chou.
que a Lei de Acompañamento aos Orzamentos de 2017, que para non gustarlles, ven que a aproveitan para o seu interese político. Obviamente, alguén que ten un concepto tan absolutista da maioría como ten o Goberno de Rueda e o Partido Popular non soporta nin sequera ter que xustificar as súas propias decisións. E iso tamén o introducen na Lei de Acompañamento aos Orzamentos cunha reforma do decreto que regula as medallas de Galiza, porque o presidente non soporta nin ter que dar explicacións, estilo Rueda. Ele entrega medallas, pois a quen lle dá a gana, que informe, que argumentos, que email, que diría a grandísima Paquita Salas. O Rei Sol non argumenta. Non, o Rei Sol estórballe o dereito á folga das traballadoras e traballadores deste país, agora é o obxecto de crítica habitual do Partido Popular, pero tamén ter que informar, ter que xustificar mínimamente a outorgación da máxima distinción, da máxima condecoración que outorga o noso país. E por iso elimina esa obriga do decreto que regula as medallas de Galiza, iso sí, o Rei Sol traballa para el. Só para el, os demais iban ter que xustificarse nas súas propostas. Estilo Rueda, fai o que eu digo e non o que eu fago. Esta lei, señorías, trae máis control político e máis negocio tamén para as empresas amigas do Partido Popular. Eso non falla. Eso en todas as leis de medidas, en todas as leis de acompañamento, os orzamentos. E eu heille de dicir na súa exposición, dixo unha verdade como un templo. Vostedes aplicaron esa moratoria fake ao eucalipto, que non é outra cousa que máis eucalipto, máis barra libre para o eucalipto, despois de falar co sector. Eso é unha verdade como a un templo, porque única e exclusivamente propoñen e perseguen con esta modificación da moratoria até 2030 seguir engordando o negocio da Santísima Trinidade das Pasteiras, de Ence, de Navigator e de Altri, que son os que están impulsando e deseñando a política forestal do Partido Popular. Están fregando as mans. Están fregando as mans coa autorización de novas plantacións de eucalipto en terreos e comarcas nas que até o de agora estaban supostamente prohibidas, porque cos últimos datos publicados no Inventario Continuo Forestal temos hoxe en Galiza xa máis de 438.000 hectáreas, máis de 438.000 hectáreas desta especie, deste cultivo, máis do dobre do previsto pola Xunta de Galiza para 2032, 20.000 hectáreas máis que as rexistradas neste país en 2022. E que vai pasar agora coa proposta que fan de moratoria fake nesta lei de acompañamento, porque non hai tal moratoria. Con esta lei, o PP fai que onde había piñeiro vai haber eucalipto e onde a terra xa non valía para seguir repoboando, porque esta especie é o que ten, debaixo dela non nace nada, e chega un momento onde nin sequera a propia especie lle é útil a terra que ocupa, o goberno do Partido Popular di que vai a plantalos a outro sitio, onde máis che conveña. Esa é a proposta de futuro que lle ofrecen a Galiza, facer do monte galego un enorme eucaliptar como se non houbese máis alternativa. E sí que hai alternativa. Hai monte productivo, hai monte traballado, hai monte ordenado e hai rendibilidade no monte apostando na multifuncionalidade, na variedade de especies autóctonas e sobre todo na xeración de valor engadido a través da segunda e terceira transformación da madeira en Galiza. E sobre todo neste país hai moito futuro recuperando superficie agraria que está a monte para poñela a disposición do sector primario galego que tanta base territorial necesita para seguir medrando e facéndose máis eficiente e sostible. Galiza, señorías, nin pode nin debe resignarse a ser só fornecedor de pasta de papel ou de celulosa soluble para exportar cara fora. Pero vostedes coas súas decisións traballan única e exclusivamente para engordar o negocio desa Santísima Trinidade das Pasteiras, dese sector do que vostede falaba, co que vostedes falaron, porque o que menos gañan todo isto, e hai que dicilo máis, é o propietario do monte. Beneficio para as pasteiras e tamén, por suposto, eso outra que non falla ultimamente nas leis de acompañamento aos orzamentos para o lobby eléctrico, que é o grandísimo beneficiario das últimas reformas. A do ano pasado foi brutal, brutal, e este ano non iban quedarse atrás. Este ano cambian a lei
para quitarlle obstáculos que puidesen ter na implantación de parques eólicos e das infraestruturas de evacuación. Que obstáculos? Porque poucos lles quedaban xa contra a reforma que aplicou o Partido Popular o ano pasado na Lei de Acompañamento aos Orzamentos. Pois a protección da paisaxe. Declaran de interese superior o proxecto eólico antes que cumprir a Lei da Paisaxe. Non respectan vostedes nin sequera as áreas de especial interese paisaxístico recoñecidas e protexidas así nas directrices da paisaxe. Por qué? Pois porque lles estorbaban ás empresas para a obtención da declaración de impacto ambiental favorable, había informes de paisaxe negativos, había incluso algunha suspensión cautelar do Tribunal Superior de Xustiza tamén en base a esa protección da paisaxe. O lobby manda, o PP obedece e telo afina na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas. E todo sin empezar a facer o plan sectorial eólico que hai 15 anos que debería estar feito, pero que está trufado, inzado de excepcionalidades que introduciron por esta porta traseira, por este subterfuxio que é a Lei de Acompañamento aos Orzamentos na do ano pasado e na deste ano. E así temos un sector estratégico para este país, efectivamente, como é o desenvolvemento eólico, como é o aproveitamento dos recursos naturais de Galiza para a produción de enerxía, pois regulado cunha lei de 2009 incumprida, para mostrar un botón ese plan sectorial que hai 15 anos que tiña que estar feito e non está nin empezado, e un compendio de reformas e nova regulación que introduciron vostedes pola porta de atrás con este tipo de legislación como son as leis de acompañamento. Están a utilizar, señorías, unha necesidade como é a transición enerxética, como é a descarbonización da economía, como un cabalo de Troia para seguir engordando un puñado de empresas a costa dos recursos naturais deste país, do territorio e sobre todo da xente que vive nel, que son, por certo, os que construen a paisaxe. Isto co eólico, pero tamén ca vivenda. Hai unha crise habitacional innegable que converteu un dereito fundamental ao que todas e todos deberíamos ter acceso en condicións dignas, converteron nun enorme factor de exclusión o acceso á vivenda. Hai milleiros de persoas neste país que non poden pagar un aluguer, que non poden pagar unha vivenda a través dunha hipoteca. Hai moitísima xente neste país que dedica máis dun terzo do que gaña a poder ter un teito debaixo do que acubillarse. Que fai o Partido Popular? Pois da necesidade de negocio. Diante desa situación de necesidade de vivenda, favorecen que haxa investidores e promotores que poidan facer un grande negocio ofrecendo mini pisos a prezos abusivos de mercado. Vostedes desenvolven os aloxamentos compartidos, categoría que crearan na Lei de Acompañamento do ano pasado, como un novo paraugas para permitir promocións inmobiliarias por debaixo dos estándares de habitabilidade actual. Facer menos para gañar máis. Agora non se podían construir vivendas de menos de 40 metros cadrados, pois nesta Lei de Acompañamento, PP por obra e gracia da Xunta permite construir vivendas de 30 metros cadrados cunha praza de aparcamento cada 5 vivendas. Que antes unha vivenda dun dormitorio debía ter polo menos 45 metros cadrados. Agora con esta categoría o Partido Popular di que cun piso dun dormitorio 31 metros cuadrados vas que chutas. Que antes unha familia con fillas ou fillos nunha vivenda de 2 habitacións tiña que ter 56 metros cadrados, agora un aloxamento compartido con 38 metros cadrados, tú, o teu compañeiro e a túa filla vas que chutas. Eso sí, o goberno do Partido Popular, cando se vai de escapada de fin de semana, escolle unha habitación para cada conselleira e conselleiro máis grande que a túa casa. É absolutamente indecente e inadmisible. Remato, presidenta, por se fose pouco, aínda introducen unha reforma máis da Lei de Vivenda para que as vivendas de protección autonómica que a tío de agora tiñan que asignarse pola vía dun sorteo que che parecerá mellor ou peor, pero era un criterio pola vía do sorteo agora que posibilita, que facilita, que permite a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas do Partido Popular que en vez de o sorteo se fagan a asignación por criterio da promotora privada. ¿Cuál es el criterio? O que lle pareza a unha empresa en función non sabemos moi ben de que. E o que van conseguir é que haxa unha distribución discrecional que discrimine a colectivos que teñan rendas baixas ou a colectivos racializados. E todo isto excluindo a unha parte da poboación do acceso a unha vivenda en condicións dignas que son precisamente
precisamente as que máis precisan do papel da súa administración para garantirlles o dereito de acceso a unha vivenda. E recordo que falamos de promocións de vivenda protexida en aluguer que reciben subvencións públicas de até 50.000 euros por vivenda, das que agora o Goberno do Partido Popular, a Xunta de Galiza, se exime voluntariamente de exercer o necesario labor de control. É un despropósito que deixa ben as claras cal é a política de Rematou o vivenda seu tempo, señora Rodil. Moitas gracias. Rolda a favor ou en contra das emendas ou dos portavoces dos grupos non enmendantes para fixar posición. Voceiro do Grupo Mixto que renuncia a súa intervención. Voceiro do Grupo Parlamentario Popular, señor García Comesaña. Muchas gracias, presidenta. Señorías, bueno, hoxe esta tarde non estamos debatendo unha lei calquera. Estamos debatendo se este Parlamento quere seguir exercendo plenamente as súas funcións legislativas ou prefire renunciar a elas aceptando estas emendas á totalidade que o que farían era retirar e botar a papeleira unha ferramenta útil, legal e perfectamente democrática, señorías. A Lei de Medidas Fiscais e Administrativas para o ano 2026. Porque, convén dicilo desde o principio, con estas emendas á totalidade que vostedes presentan, o que estamos a facer, en este caso o PSDG e o BNG, non solamente están dicindo que non a estas medidas, a esta técnica legislativa, están dicindo que non, por exemplo, a eximir de impostos as persoas afectadas polos incendios forestais no ano 2025. Claro, vostedes que cando ainda estaban os incendiarios tendo lume, se estaban organizando manifestacións en contra dos lumes. Están dicindo que non a aliviar a carga fiscal das persoas con ela e aquelas persoas afectadas pola talidomida. Vostedes que levan un ano sin decir ni mu, mentras o Ministerio de Sanidade non desenvolvía o decreto para axudar estes pacientes. Están dicindo que non a mellorar o acceso a vivenda ás familias monoparentais e ás vítimas de violencia de xénero. Vostedes que aprobaron co seu voto a lei do solo sí e sí e tamén respaldan a chapuza das pulseiras telemáticas. Tamén están dicindo que non a reforzar a utilidade do profesorado e protexelo frente ás agresións tamén nas redes. Claro, vostedes que os profesores de atención primaria, de educación primaria, teñen outra tarefa ben distinta que esta. Tamén están dicindo que non a facilitar solo empresarial, a vivenda protexida, a novas formas de convivencia accesibles, sí, efectivamente, a mellorar a prevención dos lumes, a ordenación dos montes ou a seguridade no sector mineiro. Iso é o que están votando, señorías, cando piden devolver esta lei, que todo isto non exista en absoluto. Tanto o PSDG como o Bloque repiten ano tras ano, parece o día da marmota, ese mantra de lei caixón desastre, lei ómnibus, o escoitamos aquí ahora mesmo, instrumento impropio, incluso fraude democrático. Que vergoña. Teñen dereito a opinalo, por suposto, pero o que non poden facer é reescribir a doutrina do Tribunal Constitucional. Foi este tribunal, na sentencia 36 do ano 2013, quen dixo con toda claridade que a chamada lei de acompañamento é unha lei ordinaria. Lei ordinaria e, como tal, por suposto, pode entrar a regular calquera materia non expresamente asignada a outro tipo legislativo. Ademais, se engade que na Constitución non existe ningún precepto expreso nin implícito que impida que as leis teñan un contido heteroxéneo. É dicir, señorías, ese dogma de homoxeneidade que vostedes invocan ano tras ano non é unha exigencia constitucional. É só unha opinión política, respetable, pero unha opinión política. O que é vinculante é o que si di o Tribunal Constitucional e o que di é que unha lei como esta, multisectorial, é perfectamente lexítima se respeta as reglas do xogo parlamentario. E esta lei a respeta, señorías. Ben o saben, ademais, por certo, no PSOE, porque o primeiro que utilizou esta figura foi Pedro Solbes naquel goberno socialista capitaneado por Felipe González. Se a Felipe González lle valía, ahora mesmo as comunidades de distinto signo político que utilizan esta lei ou mesmo a Xunta de Galicia non lle vale.
Tamén unha segunda idea clave é que esta lei non solamente é legal, senón que é profundamente democrática, señorías, no seu procedimento, sobre todo. Mire como se mire, a Lei de Medidas Fiscales e Administrativas entra neste Parlamento como proxecto de lei. Entrou aí xa un tempo. Ten un debate de totalidade, este que estamos a ter agora. Vai a ponencia e a comisión. Admite emendas parciais artigo por artigo e remata nun debate final en pleno. É dicir, segue todas as fases do procedimento legislativo ordinario con luz e taquígrafos. Poden ver vostedes as actas dos últimos anos. Eu as vin e vexo que todos os anos estamos discutindo o mesmo tema. E vostedes ven a dicirnos que iso é un déficit democrático, mentras aplauden ou polo menos justifican o uso masivo dos reais decretos lei en Madrid, que ano tras ano le van aprobando centos de normas totalmente en materias heteroxéneas. Aí sí que non lles parece ningún problema. O Goberno de España leva aprobados todos estes decretos lei nesta legislatura e na anterior, utilizando eses leis de acompañamento encubertas, contendo contidos moi diversos, desde cambios no Código Civil, reformas electorais, pasando por modificacións da política de vivenda ou de xusticia vía emendas sin extremes. E aí non escoitamos, dende logo, ni os grandes discursos do PSOE, nin, por suposto, do Bloque. Esa famosa frase, tan bravos aquí e tan mansos en Madrid. Aquí, pola contra, trátase dunha lei ordinaria con tramitación completa que non entra en vigor ata que este Parlamento a aproba. Se de verdade lles preocupase a calidade democrática, serían un pouco máis coherentes á hora de comparar os procedimentos. Outros argumentos recorrentes, especialmente do BNG, é o mantra, que tamén volvemos a escutar hoxe, do ditame do Consello Económico e Social de Galicia. Bueno, eu recomendo a diputada do Bloque que se lea a Lei 6 do ano 95 de Constitución do CES e que mire o artigo 5, donde di claramente que a Lei de Presupostos non está no ámbito do... Non, esta é a Lei de acompañamento aos presupostos. Non sei se sabe o que significa acompañamento, non? Unha lei que acompaña os presupostos. Bueno, recomendo que o lean con detalle, porque, como digo, o discurso de todos os anos, clarísimamente estamos con unha lei complementaria á de acompañamento de orzamentos que contén un conxunto de medidas fiscais e administrativas, como o seu propio nome indique, que non constitúen en ningún caso unha regulación completa dun sector socioeconómico concreto. De feito, moitas das medidas fiscais poderían ir perfectamente na propia lei de orzamentos, que a lei do CES, repito, exclúe explícitamente do seu ditamen obrigatorio. O que si fai a Xunta, por exigencia do Tribunal Constitucional, é separar nunha lei distinta aquilo que non pode ir na lei de orzamentos. É coherente, polo tanto, co mandado do Tribunal Constitucional e, ademais, non entra, por suposto, na consulta preceptiva do CES. Deixen xa este debate permanente e asuman de verdade que non é certo que teña que pasar polo CES. Hai outra contradición grande nas emendas que hoxe decidimos. Por unha banda, PSDG e Bloque Nacionalista Galego din que esta lei impide o debate sosegado de cada materia e que elimina o control do Parlamento. Pero, pola contra, o que traen aquí hoxe son emendas de evolución, é dicir, un non global, sen entrar ao detalle, que, se prosperase, significaría, efectivamente, evitar ese debate que vostedes, artigo por artigo, están querendo dar. Se de verdade queren debater con calma sobre vivenda, sobre fiscalidade, sobre ordenación do territorio ou sobre os montes, teñen un camiño clarísimo. Presenten emendas parciais, defendan cada texto concreto, negocien no trámite de ponencia en comisión e tenten de mellorar a lei. O que fixo o Goberno é abrir esa porta, presentando o procedimento que se tramita como calquera outra lei. O que fan vostedes con estas emendas á totalidade é pechar esa porta antes sequera de empezar a falar dos contidos concretos. Polo tanto, nese punto tamén hai que dicilo con claridade. Quen está a limitar o debate de fondo non é a Xunta, con toda a lei de medidas. En este caso son o PSDG e o Bloque presentando unhas emendas de todo ou nada, que fan imposible, dende logo, discutir cada reforma. Falándose de algún aspecto concreto da lei, anunciando probablemente algunhas cousas que vostedes só se dicen aquí ou que dirán estes días, pode orientarnos por onde van a facer no seu día un recurso de inconstitucionalidade, como xa fixeron ano pasado, pois, por exemplo, co tema da repotenciación ou con ese trámite conxunto de discapacidade e dependencia, que aquí cuestionaron, que aquí votaron que no, que levaron ao Constitucional e que despois apareceu en sendos de desenvolvementos do Goberno de España. Bueno, pues seguramente algunhas destas medidas que vamos a falar agora lle pasará o mesmo. Está ben sabelo con antelación. Por unha banda, vostedes falan, e sobre todo o Partido Socialista, de cualificar o modelo fiscal galego como recorte masivo de ingresos, renuncia a 793 millóns de euros e política regresiva que beneficia os que máis teñen.
Señorías, isto non é moi serio meter todo no mesmo saco. Non é o mesmo debater se debe existir ou non bonificación ao imposto do patrimonio, que xa escoitamos aquí hoxe cando se empezou e quen empezou a facelo, que, por exemplo, votar en contra de eximir do IRPF as axudas autonómicas das persoas con ela. Estamos a falar deso. Esos son os que estamos disminuindo os impostos. Ou eximir da tributación a compensación que o propio Estado recoñeceu para as persoas afectadas pola talidomida. Ou eliminar impostos sobre axudas e as donacións para reparar bens dañados por esos incendios que vostedes tanto lles gusta encher a boca con eles. Ou reducir os tipos de transmisión patrimoniais ás familias monoparentais que mercan esa vivenda. Ou mellorar os beneficios fiscais das vítimas da violencia de xénero cando acceden ou cando acceden a unha nova vivenda para empezar de cero. Se vostedes creen que iso son recortes regresivos, dígano. Salan dicindo que non, que se opoñen a estes recortes, que non queren estas seccións fiscais. E ademais díganlo aí fora, díganlle a unha familia monoparental ou unha vítima de violencia de xénero ou unha persona con ela que o problema dos servizos públicos en Galicia é que a Xunta lle baixa os impostos a eles. Digan eso, teñan valor de decir eso. O modelo fiscal da Xunta é claro, son rebaixas selectivas centradas nas rentas medias e baixas e en colectivos especialmente vulnerables, compatibilizándoas cun incremento sostido da recaudación que permite financiar sanidade, educación e política social. Poden discrepar na intensidade ou na selección das medidas, o que non pode facer é etiquetar todo como agasallos aos ricos, porque sinceramente non é verdade, e calquera que escuite este debate o entende. Incluso, como ben decía a miña compañera Paula Prado, hasta a galega o entende perfectamente. Efectivamente, o Bloque o que está pedindo é aumentar os impostos. É o que di a galega e ten razón. Non sei por que lles molesta que a galega diga a verdade. Tanto o PSDG como o Bloque dedican boa parte das súas emendas a un relato apocalíptico sobre a política de vivenda e solo, que se reventan os estándares de calidade, que se legaliza a discrecionalidade na adjudicación neste caso, que se abren as portas aos minipisos, escoitamos aquí o debate catastrofista do Bloque, e que se converte o solo tradicional nunha selva urbanística. Pois ben, hai que aclarar unhas cuantas cousas. En primeiro lugar, o acceso a vivenda pública segue a facerse por sorteo. Non mintan, siga habendo sorteo. Hai sorteo. Vai haber sorteo. Neste caso, entre as persoas que están inscritas no rexistro de demandantes de vivenda en Galicia. Non hai cambio en ese sentido nesa regla básica. O que sí que se regula é que nas vivendas de protección autonómica promovidas por privados, a adxudicación pode facerse sen sorteo, pero sempre das persoas que están no rexistro baixo a tutela do Instituto Galego de Vivenda Solo. Bueno, exactamente, sí. Pero entre os que están no rexistro e non se elimina o sorteo, como dicen vostedes. O sorteo sigue, nas vivendas públicas puras, sigue habendo sorteo, claro que sí. Ademais, trátase de agilizar e de animar o sector para mover vivenda protexida en alugueiro, non de abrir a porta á arbitrariedade. En segundo lugar, os chamados alosamentos compartidos, estos que a señora Rodil nos deu aquí unha clase de o que van consistir. Mire, pois non sei que consistirán, ou sí o sei, pero curiosamente País Vasco, Navarra, Cataluña ou Valencia teñen tomado a mesma decisión. Recoméndolle que mire as dimensións dos pisos en Cataluña. Si botas mans a cabeza, o mellor, se leera o que están facendo en Cataluña, vería que o que están facendo nós non é moi distinto. En todo caso, o que estamos a facer é unha alternativa que non substitúe a vivenda tradicional, complementoa. Está complementando, dando máis opcións a quen hoxe só ten un alugueiro ou non pode facer outra cousa se ese alugueiro non é asumible. En terceiro lugar, o uso dos solos dotacionales sen uso para alojamentos compartidos ou vivenda a prezos tasados. Eso non é un asalto ao interese público, é precisamente unha forma de poñer ao servicio da cidadanía uns terrenos que levan anos infrautilizados. E seguramente vostedes criticarían ese non uso, pero cando alguén fai unha proposta, pois como chiste do burro, non? Hai que sempre criticar calquera decisión. Pero por non compartir esta visión, que non é aceptable que se fala, por suposto, de privatización encuberta. Vostedes gustalle moitísimo de privatizar, utilizan absolutamente para todo, por suposto, pois aquí tamén. Ou, insisto, esa eliminación de transparencia que non é certo. As emendas tamén critican as medidas en montes, incendios, medio ambiente, litoral, minería, acusando a Xunta de rebaixar estándares medioambientais ou de facilitar, en este caso, os macroproxectos. Outra palabra que lles gusta moito utilizar. Cando se regula que un terreno non se considere monte ata pasados os 40 anos de abandono,
Que lles parece? Pois a nos parecenos que está a dar unha resposta concreta a un problema real, que é a necesidade de recuperar esas terras agrarias, loitar contra o abandono e facilitar que quen queira vivir no rural o poida facer. Ou cando se reforza a execución subsidiaria da xestión de biomasa e se vinculan recursos do Fondo de Cooperación Local ao cumprimento desas obrigas. Claro que sí. E seguro que no mes de agosto isto lles parecía fantástico. Cando se elabora o plan de inspección en Ciudad Mineira, que tamén se falou aquí, de seguimento ambiental, non se está entregando ao sector ás grandes empresas, está se organizando mellor as inspeccións, combinando en medios propios e entidades colaboradoras acreditadas, sen externalizar, en este caso, nunca o control público que permanece sempre entre os funcionarios. Na parte local, o PSOE chega incluso a afirmar que a Xunta perpetúa o infrafinanciamento dos concellos galegos que o Fondo de Cooperación Local leva anos conselado. Bueno, isto xa é unha cuestión casi de mentira pura, non? Non é máis que ler os orzamentos e ver que ese Fondo de Cooperación Local chega aos 187 millóns, é dicir, 20 millóns máis que o ano pasado, un 11,4% máis. E se analizamos os dos últimos anos, un incremento dun 20%. Pero a quen quere engañar dicindo que está conselado este Fondo de Cooperación Local? É dicir, mentres algúns piden a Madrid unha reforma do sistema de financiamento autonómico que nunca chega, en Galicia estáse cumprindo co artigo 142 da Constitución, reforzando a suficiencia financiera dos municipios con fondos incondicionados que permiten aos concellos decidir en que gastar. Remato xa, señorías. Hoxe non se dirime, insisto, esta lei de medidas si é perfecta ou intocable, claro que non é iso, ni pretende selo, pero si existen emendas parciais aos debates en comisión e votacións artigo por artigo. O que se dirime hoxe é outra cousa. Se este Parlamento, insisto, quere seguir traballando sobre unha lei que contén medidas fiscais e administrativas que melloran a vida da xente, ou se decide borrar todo isto dunha plomada, aceptando o discurso de que estamos ante un queixón desastre impropio ou un instrumento antidemocrático. Neste caso, o Grupo Popular ten moi claro que esta lei é legal, avaliada, decía, polo Tribunal Constitucional, é democrática, contén medidas útiles e xustas, especialmente para quen máis o precisa, é mellorable, por suposto, pero a través do debate das emendas. Con un no global que deixaría sin efecto todas estas melloras, dende logo non se pode facer. Por iso, señorías, pedimos o voto en contra das emendas totalmente presentadas polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego e que este Parlamento permita que a Lei de Medidas Fiscais e administrativas para 2026 siga a súa tramitación para que entre todos poidamos perfeccionala, poñela en definitiva ao Servicio de Galicia e que sexa útil para o que está concebida, que é para acompañar os orzamentos que hoxe tamén vimos de aprobar. Nada máis nada e moitas gracias. Gracias. Rolda de réplica dos grupos emendantes. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Señor Corgos, vostede pode envolver todo o que queira envolverse na bandeira de responsabilidade fiscal social, pero ese conto que vostede conta é falso. Falaba tamén dunha palabra que me gusta, rebaixas selectivas. Selectivas sí, pero para uns poucos, para os 115.000 galegos e galegos que vostede dixo na rolda de prensa cando presentou os orzamentos, que son o 4,2% da poboación dos galegos e das galegas. É dicir, selectivas son para os poucos, para ese 4%, señor Corgos. Señor Comesaña, agradeceolle o ton e, sobre todo, que falara do proxecto de lei de medidas e non sacaran aquí os coldos e as begoñas. Agradezolle ese ton. Estamos a falar de política, eso, pois, quero decir, honralle en ese aspecto. Pero feito do que dicía do seguidismo de Rueda a Feijóo, os feitos son claros, non? Declárase rebeldía co sistema de financiación autonómica, señor Corgos. Eu que digo, claro que gobernan, pero fagan unha proposta seria, útil, rigurosa do sistema de financiación autonómica, poñendo a Galicia na cabeza e no corazón. Se eu digo, fagan unha proposta.
Rexeitan tamén 4.000 millóns de quita da débeda cando non ten ningún tipo de sentido. É bo para Galicia sen ningún tipo de matiz, señor Corgos, sen ningún tipo de matiz. Deixan de ingresar 793 millóns de fiscalidade regresiva, e non o digo eu, o di a IREF claramente, que lle deu un bo tirón de orellas á Xunta de Galicia, e advirte que incumprir a regra de gasto non polo lado do gasto, senón polo lado dos ingresos, señor Corgos, e sábeo como a min, recadar menos do que deberían. E sabe ler como a min tamén o artigo 12, apartado 4 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, non? E di, se exercemos máis autogoberno fiscal e, por tanto, capacidade normativa dos tributos cedidos e recadamos máis, poderemos aumentar a regra de gasto na mesma proporción, señor Corgos. Por tanto, está dicindo, sí, bueno, pois benvido o debate, este debate, e compartir co Partido Socialista esa maior recaudación para incrementar e fortalecer o estado de benestar. E xa o digo, non é cuestión de cartos, é cuestión de ideoloxía, señor Corgos, de ideoloxía, porque 2.177 millóns foron a sanidade privada en 10 anos do goberno do PP. Págaselle máis aos bancos en xuro máis de 1.800 millóns, que o que se incrementa nos orzamento 2026 o gasto en atención primaria. Eso é a realidade, señor Corgos. Evidentemente, a realidade desa ideoloxía ten consecuencias no día a día dos galegos. O drama de acceso a vivendas é unha realidade. Moitos colexios comenzaron o cole sen profes de necesidades educativas especiais. As listas de espera da sanidade polas nubes. Cun sistema de dependencia en shock. Deixaron de executar fondos do Plan de Vivenda Estatal do 2024, 27 millóns. Non acudiron á cumbre do clima, a chave para acceder a fondos contra o cambio climático, colocándose do lado dos negacionistas da extrema dereita, señor Corgos. O recorren ao Tribunal Supremo para o reparto dos nenos e nenas migrantes que chegan ao noso país fuxindo da fame, fuxindo das guerras, e falan mentres de construir centros de concentración de menores, señor Corgos. Dígolle un dato, co tema do Fondo de Compensación Local que falaba o señor Comensaña. Só a Deputación de Coruña reparte máis con criterios obxectivos non a dedo, caciquil, como fan vostedes cos seus, máis cartos do que a Xunta reparte na provincia da Coruña, señor Corgos. E todo, o penoso de todo isto é por seguir o guión marcado por ese desnortado, ese Feijóo que ten unha ansia de poder que non pode con el, que perdeu o rumbo e que hoxe representa un PP que non se distingue para nada da extrema dereita. E iso sí é o que nos xogamos. Claro que ten repercusión en Galicia ese seguidismo, señor Corgos. E acaban de rexistrar noticia. O PP acaba de rexistrar as emendas á Lei de Medidas Parciais de 97 páxinas. Autoemenda a súa propia emenda. Isto é increíble. Vostedes traen unha lei ómnibus, un caixón desastre, unha desviación do poder executivo para modificar leis en debate e introducir na práctica unha concentración de poder no executivo. Eu supoño que lle podería ser subconsciente, non? De decir que hai que modificar o Estatuto de Autonomía de Galicia para introducir a figura do Real Decreto Lei, É obsesión do PP a realidade, a obsesión do PP de usar a maioría absoluta como salvaconduto para saltarse o Parlamento cando lle dé a gana. É que xa somos un acólito do poder executivo. Por riba de todo isto non resolve un só dos problemas urxentes de Galicia. Esta lei de acompañamento non resolve a vivenda, non resolve a sanidade, non resolve as listas de espera, a dependencia, a situación de asfixia dos concellos, non resolve o caos do emprego público, a función pública, a emerxencia climática que vivimos pola vaga de lumes deste verán, e non resolve nada dunha política con ambición para este país. Retiren a lei. Galicia merece máis, Galicia merece un futuro mellor, que non deixe a ninguén atrás. Que non deixe a ninguén atrás con independencia de que nazas no rural, en Zas, ou que nazas na cidade, en Santiago. Que non deixe a ninguén atrás con independencia de que teus pais ou nais paguen os deses privilexiados que teñan que pagar o imposto de patrimonio, e que beneficios que teñen máis de 1 millón de euros de patrimonio neto, porque esos poden pagar os seguros privados, señor Corgos, ou mandar os seus fillos e fillas á educación privada, ou poden pagar unha residencia de máis de 2.500 euros que está a media das residencias no noso país. Xusticia social redistributiva é o que defendemos as socialistas de Galicia, porque para quen gobernan vostedes? Para esa minoría selectiva que é o 4,2% da poboación galega. Nada máis, moitas grazas. Gracias.
Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Eu insisto, falamos dun abuso e dun atropelo democrático estes procedementos legislativos e non nos cansaremos de dicilo porque recortan o procedemento de tramitación, tramítase nunha única lei 50 modificacións legislativas en leis e 15 decretos este ano, aceleran o proceso de tramitación e sortean órganos consultivos como o Consello Económico e Social de Galiza, que deberían pronunciarse sobre aspectos fundamentais para o desenvolvemento social e económico deste país, como é a legislación en materia de vivenda ou como é, por exemplo, toda a legislación en materia forestal de barra libre o eucalipto ou, por exemplo, a modificación que se prevé introducir tamén en materia de industria ou de planificación eólica. Por iso insistimos en que desde o BNG rexeitamos tanto pola forma como polo fondo, polo contido e tamén polo procedemento en si mesmo estas leis de acompañamento aos orzamentos. E eu quero determe nunha cuestión fundamental que afecta a maior preocupación que existe ou unha das maiores preocupacións que existe neste país, que todo o que ten a ver coa legislación en materia de vivenda e con ese produto inmobiliario, señor Comesaña, que vostedes están introducindo como aloxamentos compartidos na legislación. Non é unha solución temporal, non se prevé como unha solución temporal, non se fala dun prezo limitado, sino que vas a un prezo de mercado tamén no aluguer da vivenda, nin se fala de colectivos concretos, senón que o propio conselleiro dicía para a xente nova ou para persoas maiores. Iso é un produto inmobiliario, señor Comesaña, señorías do Partido Popular, para gañar máis os promotores con menos metros cadrados. E eu pregúntolles, facía a pregunta a portavoz nacional do BNG nestes días ou a portavoz en materia de vivenda a miña compañeira Alexandra Fernández. Vostedes vivirían en 30 metros cadrados, señor Comesaña? Vostedes vivirían en 30 metros cadrados? Vostedes vivirían coa súa familia en 38 metros cadrados? Quererían para a súa filla ou o seu fillo dormir nunha habitación de 3x2? Eu non. Porque creo que temos dereito a unha casa e, ademais, a unha casa en condicións dignas e que non se poden rebaixar criterios mínimos de habitabilidade que van en contra das normas básicas e moi limitadas que xa existían no noso país, entre outras cousas, porque o Partido Popular o primeiro que fixo entrar pola porta da Xunta de Galiza foi recortar os criterios de habitabilidade que estaban moito máis altos cando gobernaba na Consellería de Vivenda o Bloque Nacionalista Galego. Non o quere ninguén. Non o quere ninguén para si. E vostedes o que lle propoñen a maior parte da sociedade galega, que é a que ten dificultades para acceder a unha vivenda, o que lle ofrecen á mocidade deste país, a colectivos vulnerables, é que teñen que darse cun canto nos dentes vivindo nunha casa, nun mini piso, nun aloxamento compartido de 30 metros cadrados ou que tes que irte vivir coa túa familia, crianzas incluídas a 38 metros cadrados con habitacións para as nosas fillas e os nosos fillos de 3x2. No BNG dicimos que non, e que o que se merece este país é un debate en serio con propostas como as que ten formulado o Bloque Nacionalista Galego que vayan encamiñadas a garantir un parque público de vivenda en condicións dignas para que as persoas que hoxe ven na vivenda un factor de exclusión sendo un dereito fundamental e un dereito social como é, poidan velo garantido. E claro, díceme que me invento, o sorteo non desaparece, home, que só me faltaba que nos diga que a partir de agora a distribución das vivendas que pertencen á Consellería de Vivenda sexa pasando cada unha das persoas que están no rexistro de demandantes de vivenda pola porta ou pola mesa da conselleira. Eu estes días que vía que en Lugo resucitaban a Cacharro, xa non me sorprendería nada. Xa non me sorprendería nada porque esa política caciquil do Partido Popular vémola demasiadas veces. Pero non, vostede o que me di é que un promotor privado que recibe 50.000 euros públicos para construir esas vivendas, para que expoñan no mercado de maneira accesible, agora poida outorgarlle, sin máis criterio que o seu propio, de entre as persoas demandantes no rexistro de demandantes de vivenda, a quen lle pareza oportuno. Con que criterio?
Ningún. Collan o texto da Lei de Acompañamento aos Orzamentos e a Xunta de Galiza non lle pon ningún só criterio máis que a vontade da promotora privada que poña en aluguer esas vivendas. Pode coller un branco e non unha persoa negra, pode coller a unha paia e non a unha persoa xitana, pode coller un funcionario en vez de unha persoa que perciba unha renda de inclusión social, porque a Xunta de Galiza o que se exime é do labor de controle de fiscalización. Non pon ningún só criterio que deban manexar esas promotoras privadas para seleccionar as persoas e temos que dar grazas a Dios e a la Xunta, supoñemos, darlles grazas porque a discriminación sexa entre os demandantes de vivenda e non sobre o conxunto da poboación. Insisto, nós imos rexeitar este texto legislativo pola forma e polo fondo porque non trae absolutamente nada bon para este país, máis nada. Gracias. Pois, rematado o debate, procedemos á votación. Faremos votación conxunta das emendas á totalidade de devolución presentadas por grupos parlamentarios, neste caso do Grupo Parlamentario Socialista, co número de registro 38.391 e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, co número de registro 38.421. Votamos. Vamos, a ver, espera a ver. Ahora vai. Presente 71 máis 1, afirmativamente 33, en contra 38, hai unha abstención, polo tanto quedan rexeitadas. Perdón? Bueno, son 39 logo e 33 a favor, 39 en contra e unha abstención e polo tanto 72 máis 1 os presentes. E rexeitadas as emendas á totalidade, este proxecto de lei continúa o seu trámite parlamentario. Remata aquí este pleno. Boa noite.